ollos moucho cotovía. Meténdose o sol, acabouse o día. Costureirinha galega, tu estás a costurar. Um lencinho de 3 pontas para o nosso general. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais fizer roda, anda, mais te quero, meu amor. Costureirinha galega, tu que estás a costurar uma camisa de renda para a dama que vai casar. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais fizer roda, anda, mais te quero, meu amor. Costureirinha galega, tu que estás a costurar. A sobrepele escura que a outra foi para lavar. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais fizer roda, anda, mais te quero, meu amor. Costureirinha galega, tu que estás a costurar um enxoval muito rico Para quando eu me casar. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais fizer roda, anda, mais te quero, meu amor. O tren que me leva pola beira do miño me leva polo meu camiño. O tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destiño. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Todo que sexa amor e paz o atoparei, eu o terei, que a miña moza non me olhar. O tren que me leva camiña, vai botando fume, corre por a vía. O río vai feito un mar de delicias. No tren pouco a pouco volvo a miña Galicia. Pasei moito tempo sen lar lonxe de aquí, nin noites cheas de soidade. Falando que xente pola mañá, escoitarei e saberei o que pasou polo meu lar.
saco, como fixeron co gato. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe. Vai o gato metido nun saco, vai gatiño xa non volve máis. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe. Vai o gato metido nun saco, vai gatiño xa non volve máis. Daqui para ali, de lá para cá. Daqui para ali, de lá para cá. Meu amorzinho, esta moda não está má. Meu amorzinho, esta moda não está má. O meu amor era corto, eu mandei-o cavacar. Agora já tenho lenha para fazer o jantar. O meu amor era torto, eu mandei-o cavacar. Agora já tenho lenha para fazer o jantar. Daqui para ali, de lá para cá. Daqui para ali, de lá para cá. Meu amorzinho, esta moda não está má. Meu amorzinho,
escola enriba, en plena Maiore, hai un xastre coxo, cascallarindo nos gravadores. E eso sí, andase gravando, e cose moi ben, en sede parroquias, cascallarindo lembra ninguén. E eso sí, chamo o cura, fixolle unha gorra, 3 varas de pan a cascallarindo derramoulle a toda. E eso sí. Fixolle un chaleque de pana, e o sitio dos brazos, cascallalido, xollos pechados. E eso sí, así son as cousas en pena maiore, xastre coma este, cascallalino, bolo hai mellore. E eso sí. E agora enriba, en plena Maiore, hai un xastre coxo, cascallarindo nos gravadores. E eso sí, así son as cousas en plena Maiore, xastre coma este, cascallarindo, bolo hai mellor. E eso sí. A raíz do toxo verde, A raíz do toxo verde é moi mala de arrancare. Os amoriños primeiro e os amoriños primeiro son moi malos de olvidar. E os amoriños primeiro e os amoriños primeiro. Oye, perdón, disculpa. Oye, perdón, Hola, hola, disculpa, me hola. saco tantas fotos. Hola, hola, que tal a todos? Moi boas a todas. Moi bons días, benvidos, benvidas ao Centro Sociocomunitario de Callón. Imos poñernos por aquí para que non acople. É un placer darvos a acollida nesta xornada tan especial coa que colaboran o Concello de Laracha e tamén a Xunta de Galicia. Aquí, a beira do mar, nun lugar que hoxe se converte nun punto de encontro para a educación, a cultura e tamén para a comunicación. Saudamos a todas as persoas que estades aquí presentes e tamén, de xeito moi especial, a que nos seguides desde as vosas casas, centros educativos ou desde calquera outro lugar a través da canle de YouTube do Concello de Laracha e tamén da página web de Ponte nas Ondas. Grazas por acompañarnos nesta experiencia que comeza agora mesmo e que promete moito ao longo de toda a mañán. Hoxe, Callón fala e faino a través da radio. Ponte nas Ondas é unha iniciativa que leva moitos anos unindo escolas, alumnado, profesorado de Galicia e tamén do norte de Portugal arredor de obxectivos que son comuns para todos. Compartir, preservar e dar vida ao patrimonio local, cultural, histórico, material e tamén, por suposto, o patrimonio inmaterial. Pero Ponte nas Ondas é moito máis que un proxecto educativo. É unha forma de entender a aprendizaxe participativa, creativa, aberta ao mundo. É unha ponte, xa o di o seu propio nome, que conecta territorios, xeracións e culturas a través das ondas da radio. Hoxe, esas ondas aquí en Callón están máis vivas que nunca. Esta misión, que comeza en Callón, non está soa. Ao mesmo tempo, estás a desenvolver programas como este noutros puntos de Galicia e do norte de Portugal, como dicía antes, son moitos sitios. Vimianzo, Ourense, Vigo, Santiago de Compostela, Pontevedra, Lugo, Allariz, Valença do Miño e tamén Viana do Castelo. En total, 88 centros de ensino os que participan nesta rede de comunicación educativa no día de hoxe. Unha verdadeira comunidade que fala, que escoita e que comparte ao mesmo tempo. E aquí, en Callón, onde estamos, contaremos cuns
300 alumnos e alumnas de infantil, de primaria, de secundaria e de bacharelato ao longo de toda esta mañá. Rapazada que chega con ilusión, sabemos aquí, con curiosidade e con moitas ganas de contar cousas. Pertencen eses 300 rapaces a 9 centros de ensino. O CEIP de Callón, que é o anfitrión, outros 3 do termo municipal de Laracha, onde nos atopamos, como son o CEIP Otero Pedrallo, o CEIP Alfredo Brañas e o Instituto, o IES Agra de Leborís. E 5 que nos visitarán hoxe e aos que damos, por suposto, a benvida. Estarán despois aquí con nós. Son o IES Eduardo Pondal de Ponteceso, o CEIP As Forrocadas de Ponteceso tamén, o CEIP Gándara Sofán de Carballo, outro de Carballo como o IES Parga Pondal e o CPI Cabo da Area de Laxe. Cada un destes centros terá o seu momento diante dos micros, alrededor de 20 minutos, para crear, compartir e facer radio aquí en directo e radio de verdade. Ao longo da mañán escoitaremos contidos moi, pero que moi diversos. Historias do territorio, tradicións, música, entrevistas, reflexións, pequenas pezas que xuntas forman un mosaico do que somos neste recuncho de Galicia. Ademais, pasarán por estes micros persoas convidadas de diferentes ámbitos, da ensinanza, da arte, da arqueoloxía e de outras áreas que enriquecerían o programa coas súas experiencias e coñecementos. Cada un traerá o seu convidado. Pero, sobre todo, os protagonistas, estades aquí, sodes vos, os alumnos. Por iso, permitideme que me dirixa directamente a vos, aos que estades preparados para falar diante dun micro, posiblemente, penso que por primeira vez, non? É así, verdad que sí? Seguro que sí. Bueno, pois a radio ten algo especial. Non se ve, pero sí que pode sentirse. Non precisa pantallas porque construe imaxes na cabeza de quen escoita. A radio acompaña, emociona e conecta. Por iso, para moitos, entre os que por suposto me incluo, a radio é o mellor medio de comunicación que existe. Hoxe tendes unha oportunidade idónea, única, para comprobar todo isto que digo. Así que atrevédevos, probade, xogade coa voz, porque tamén hai que facelo, coas palabras, mesmo co silencio, importante, tamén escoitade, que é fundamental en radio, e esas pausas que digo son importantes para isto que estamos facendo aquí, que é radio. Descubrid esa pequena ou gran maxia que sucede cando falades e alguén en calqueira lugar os está escoitando. Non pasa nada se hai nervios, porque seguramente o saberá, non pasa nada, son parte deste camiño que imos recorrer xuntos. O importante é facer radio con respeto, con responsabilidade, pero tamén con ilusión, con ganas, por suposto, con liberdade. Perdede o medo, fundamental, porque detrás do micrófono non hai un só aparello, tamén hai unha oportunidade para dirixirnos a esa xente, unha oportunidade para expresarnos, para contar, para compartir, que xa sabedes que é o que é máis importante. Sobre todo, disfrutade da experiencia de hoxe, das persoas que tendes ao voso carón, dos compañeiros, compañeiras, do que ides aprender e do que ides facer sentir a todos os demais que estamos aquí escoitándoos. Cando remate o día, seguro que levaredes con vos algo máis que un recordo, levaredes unha vivencia que seguro que non ides esquecer. Así que abrimos micrófonos, comeza a radio, comeza Ponte nas Ondas. Moitas grazas a todos e moi bo programa. Moi vos... Son as 9:45, estamos en tempo, como estaba previsto. O Centro de Ensino que vai abrir Ponte nas Ondas 2026 en Callón e o Instituto de Laracha, o IES Agra de Leborís, cun programa titulado Tradición 2.0. Abordarán as tradicións galegas e o noso patrimonio material e inmaterial. Entrevistarán a María Barca, unha artista local licenciada en Belas Artes, que fixe unha tese doutoral sobre a cerámica de Buño. E concluirán cunha actuación do grupo de pandeireteiras do alumnado do centro. Desde agora, este tempo de Ponte nas Ondas é para o IES Agra de Leborís da Laracha. Moi bons días a todos e a todas. Hoxe poñemos o fogo na nosa terra, na comarca de Bergantiños, en este ruxido que ven directo da Costa da Morte. Durante anos escoitamos o mesmo conto, que as nosas tradicións morrían cos nosos maiores, que o galego e o folclore eran cousas de museo. Pero, sabedes que? Equivocábanse de cheo. Estamos vivindo unha auténtica revolución do noso. Non é nostalgia, é puro orgullo. Hoxe a mocidade non só coñece a súa herdanza, senón que a leva por bandeira. O barro, a gaita e a muiñeira están saltando ao século XXI con máis forza que nunca. Así que preparados os oídos, porque hoxe en Tradición 2.0 imos demostrar que o noso ADN non o borra ningún algoritmo de TikTok. E para falar de música en movimento, temos que mirar cara ao Concello da Laracha. Ali, o plan do venres tarde xa non é só a consola, é ir ao ensaio.
Exacto, a Asociación Cultural Santa María de Torás é un exemplo perfecto. Levan décadas sendo un motor cultural na Laracha, ensinando que a pandeireta é un instrumento de percusión tan potente como calquera batería de música rock, e ademais este ano celebran o seu 45 aniversario. E que me decides da Asociación Cultural Queiroga de Paiosaco? Ver o seu traballo é entender que bailar unha muiñeira exixe unha técnica e unha enerxía que xa moitos quixeran no ximnasio. O máis fermoso é a transmisión oral. Nas foliadas da zona xa non é raro ver a netas bailando coas súas aboas. Esa conexión entre xeracións é o que mantén vivo o noso patrimonio inmaterial. E aquí tamén coa Asociación Cultural Arume de Caión, que tamén fa unha labor increíble nesta vila mariñeira, unindo o mar co son da terra. É esa identidade compartida o que crea comunidade. Ao final, o que fan estas asociacións é que a cultura non quede nun libro de historia, senón que se sube, se baile, se sinta nos prazos. Pero Galicia non só baila e soa, tamén se moldea coas mans. E falar de olería é falar dunha institución internacional, a zona de Buño. Así é, o barro de Buño é terra cociñada da nosa casa. Aínda que o número de tornos baixou respecto ao século pasado, estamos vivindo un relevo xeracional fascinante. Hoxe temos artesáns que fusionan o oficio de sempre co deseño máis vanguardista. A mocidade xa non busca plástico barato, fabricado en serie. Busca pezas que contén a nosa identidade contemporánea. De feito, moitas destas asociacións que mencionamos, como Arume ou Torás, tamén poñen en valor esa artesanía nas festas e romarías, vestindo o traxe tradicional con complementos que son verdaderas ollas. É esta mestura de formación e deseño o que permite que un oficio de hai centos de anos teña sentido hoxe. O barro segue manchando as mans dos que queren crear algo eterno. Vai a viaxe levamos hoxe, dende os ensaios de Queiroga ata os tornos de Buño. Quedamos cunha frase que o resume todo. Manter unha tradición non é adorar as cinzas, é manter o lume vivo. E aquí en Bergantiños podedes estar seguros de que o lume está máis alto que nunca, grazas a toda esa xente que dedica o seu tempo ás asociacións culturais. Gracias por acompañarnos nesta tradición 2.0, seguide bailando, seguide tocando e, sobre todo, seguide sentindo o noso. Ata o próximo programa. Saúde e terra. Estudaches Belas Artes e dedicaches ao teu traballo de fin de mestrador a olería de Buño. Que foi o que máis te fascinou desta tradición galega como para convertela no teu centro da investigación? Hola, unha agüita por aquí, allí, verdad? A verdade é que descubrí a olería un pouco de casualidade a través da carreira que estaba estudando e unha vez que atopei na carreira dixen, bueno, é un pouco tontería ser do lado de Buño, porque son de Carballo e non coñecer a olería de Buño. Está solo como na parte académica. Así que decidí ir preguntar para coñecer como seguían traballando e porque realmente resulta fascinante que hoxe en día siga habendo moitas familias nun pobo tan pequeno que vivan deso. Así que realmente o que máis me fascina deles é como a súa supervivencia, a readaptación ás novas condicións e que poidan manter con tanto mimo unha tradición pero adaptada a este século. És unha aventura entre artista e artesán. Como conviven nas túas pezas a rigorosidade da tradición coa túa propia visión como artista contemporánea? A verdade é que me costa moito pensar que son un artista contemporáneo porque non fago cousas moi contemporáneas e tampouco moi tradicionais porque nese proceso pois, sempre estás aprendendo. A tradición é unha cousa que non se pode estudar nin nun curso de Belas Artes nin nuns poucos anos. Daquelas outras formas tradicionais pois, podo seguir aprendendo pero non sei facer moitísimas das formas tradicionais aínda. Sobre o arte contemporáneo que parece unha cousa un pouco abstracta e distante para mí, así que intento manterme un pouco na funcionalidade de que este a medio camiño entre as dúas cousas. Que non me empezaxe. Ai, sí, no pasa que estaba empezando a hablar de Wii. Se alguén vise unha das túas obras sen saber que é túa, que elementos crees que recoñecerías? Yo menos mal, porque yo como he pillado unha fonía ou algo. Pois non te sei, porque penso que non se cadran non moitos, son pedazos que simplemente trato de que se pero es que eso lo hacemos todos, María. Que tú no hables, lo hacemos todos. Pero es que yo hablo en la radio a veces. Y imagínate lo que estás embotando en la radio. Que me ha pasado hace poco. Non teña pois características tipo, adoito facer baixela, por exemplo. Non me ves moito facendo cousas que non se xa
podría usar todo o mundo, que podría usar Cuando llegue al concello le voy a pegar una colleja. Que che ofrece a cerámica que non atopases noutras disciplinas artísticas como a pintura ou o debuxo? Y la otra sí que está viviendo todo. Sí, tiene un montón de hijos. Non sei, creo que me dá Ahora moita tienen calma. las de Coruña, bueno, la de Mayo que es de Coruña. Un bom lugar de cerámica. La de Madrid. Tamén me deixa O sea, fugir tiene bastante da 5 parte o 5 máis figurativa que ás veces me pedía a pintura ou o debuxo, por exemplo, na que non me sinto moi cómoda. E coa cerámica encontroume moi ben e non fago cousas funcionais e o proceso é moi lento e tens que respetar moitísimos tempos que non están na tua mão. É algo que me sento. Has matado uno ya. Ya lo he matado. Me fui a la cárcel. En que momento decides que o teu taller non é só un lugar de produción propia, senón tamén un espazo aberto aos demais? Pois case desde o principio, pero desde o principio é moi difícil facelo, porque cando montas un taller, creo que todo o mundo tarda uns meses en atopar cal é o bo lugar das cousas, como organizas, como canto tardan uns procesos ou outros, daquela desde que abrín hasta que, desde que abrín para mí hasta que abrín as portas para as demais, pasaron uns meses, pero foron puramente organizativos, non porque quixera quedar só no taller. Así que casi desde o principio estaba desexando que viñera máis xente para probar, para que atoparan unha actividade que a moita xente lle gusta, a que non se engancha como para continuar, polo menos para que coñezan o proceso. Esto para mí es fundamental. Yo salgo de casa. Yo cuando salgo de casa cuento hasta 3. El móvil, la llave y los que... Recibes desde nenos ata adultos, Vale. que é o que máis Pero se tú que estás sorprende tú da que estás relación que ten un neno co barro fronte a un adulto. Pois sorprende moito que teñen prácticamente a mesma, incluso os que veñen de 5 anos e os que veñen de 65. Todo o mundo é capaz de facer algo, todo o mundo normalmente disfruta moito modelando, dedicándose tempo, creando algo propio, como aportando ideas para facer unha cousa, incluso a xente que di que ven en blanco, que non sabe nada, que non ten ninguna idea, despois todo o mundo quere poñer da súa parte para a peza, ninguén quere que lla fagas, nin que lla arregles, nin que tal, quere darle o seu propio toque. E iso parece moi curioso, porque todo o mundo se pode entusiasmar en 5 minutos con algo que ten nas mãos. Mais algo da peza final, con que crees que queda a xente mentalmente despois de pasar unhas horas no teu taller? Pois creo que o máis repetido é que chegan ás 5 en punto e cando dá as 7, todo o mundo di, xa son as 7, non me dou tempo nada tal. Cando te metes no que estás facendo, creo que realmente a cerámica, xa sexa por practicidade, porque de repente tes as mans moi sucias, non podes ir ao móvil, non podes tocar a roupa, non podes quitar os xersei, daquele como que o tempo pasa super rápido, todo o mundo se distrae moito, ou se relaxa, ou se frustra, ou que sexa, pero ao menos non está pensando nas cousas de fora. Para que alguén que nunca tocou o barro e di, eu non son creativo ou creativo, que lle dirías para que se anime a vir a probar unha clase? Pois que ao final non fai falta para vir un día a probar unha clase, para coñecer o proceso, coñecer a actividade, non fai falta pensar en ser creativo ou non. Iso é o que lle pasa a todo o mundo, que de eu non sei debuxar, tampouco sabes escribir un libro super largo, pero se che piden escribir algo nun papel, todo o mundo escribe o seu nome, todo o mundo sabe escribir, todo o mundo sabe cociñar unha cousa, inda que sexa para sair do paso. E para facer un debuxo, para vir a cerámica, para facer calquera cousa relacionada ca creatividade, ca arte, todo o mundo sabe facer algo. Só é como que temos ese medo de que cando deixas de ser pequeno, parece que desaprendes a facer todo eso, pero todo o mundo pode facer algo. E onde pode atoparte alguén que queira ensuciar as mans e aprender algo contigo? Pois o meu taller está en Carballo, na Rúa do Sol, e podenme atopar para falar comigo por WhatsApp, polo número do taller, está en internet, na miña página web, ou en redes sociais, en Instagram e Facebook. Contactándome, pois falarán directamente comigo, porque non traballa ninguén máis, nin hai comercio online, nin nada, así que falarán comigo, buscaremos o mellor momento de luns a domingo para atopar un ratillo para meter as mans no barro. Pois moitísimas gracias, María.
Amaño, Letras Galegas 2026, adentrouse no xornalismo desde a súa formación docente, unha faceta pedagóxica que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, donde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair toda esa... todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? Que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E iso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento, e era o contexto social, e era a realidade do barrio, e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Neso sí que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento o levaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo a comigo. Tiñas a Maxi así. E ti quedaches moito con ela nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela, e aprendi moitísimo, claro, tiven o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países. Algúns coñecía máis, xa os coñecía eu e outros non, pero despois tive a oportunidade de escoitar a súa análise sociopolítica, en fin, é magistral. Entón, bueno, foi un privilexio. Tamén coincidín no Diario Cultural,
Eu facía comentario crítico semanal durante moitos anos, e nalgúns deles estaba Begoña presente tamén. Entón, a información cultural tamén é algo que marcou moito a trayectoria de Begoña e a miña. Estou me rindo, porque a etapa que eu coincidín con Begoña aquí na Radio en Vigo, claro, non facía este tipo de programa, que me podo imaginar con que prazer o faría. Pero si estou lembrando as súas crónicas, as súas noticias, que creo que o mellor Bea se lembra, non? Cando Begoña facía información, polo xeral información municipal, ou información laboral, información do Vigo da reconversión, do Vigo da movida, do Vigo da droga, das nais con... Pois seguimos desde Callón con esta xornada radiovisual interescolar Ponte nas Ondas. Vimos de escoitar o Instituto da Laracha. Despois dele seguimos no mesmo termo municipal. Agora a quenda para o colexio de Pallo Saco. Para o CEIP Alfredo Brañas, se queres aplaudide, por suposto que sí. O programa titúlase As nosas cousas, inclúe unha peza de teatro lido, unha entrevista con representantes do espazo de participación da infancia e da adolescencia e tamén unha actuación musical do alumnado. É tempo para o CEIP Alfredo Brañas de Pallo Saco. E somos do cole de Pallo Saco. Estamos con dous antigos compañeiros, Iva Misu e... Mateo Rei. Hoxe en día van ao IES, a Grade Leborís, en Alaracha. E xa en segundo da ESO. Eles participan no espazo de participación infantil e adolescente do noso concello, o EPIA. Eva, ademais, é membro do CAIA. Eva, que é o CAIA? Que tes que facer? Moi bons días. O CAIA é o Consello Autonómico de Infancia e Adolescencia. Somos un órgano da Xunta composto por 30 nenos, nenas e adolescentes de toda a comunidade, que aprobamos, denegamos e propoñemos leis relacionadas coa vida dos adolescentes. Agora mesmo estamos a traballar co proxecto da Rede Adival, que promete facer que haxa un bo nivel de tecnoloxía en todos os lugares, incluso nas zonas rurais. E coa LOPIBI, a Lei Orgánica da Protección Integral á Infancia e Adolescencia contra a Violencia. Ademais, temos un proxecto coa Fundación Pere Tarrés de Cataluña sobre esta mesma lei. Ser membro do CAIA conleva certa responsabilidade e, sobre todo, disponibilidade e estar disposto ao que sexa. Temos reunións cada 1 a 2 semanas os findes polas mañais e co de estar disposto refírome a que, por exemplo, eu levanteime ás 3 da mañá, collín un tren dende Santiago ás 4 da Madrid para ir ao Congreso dos Deputados e cheguei a casa ás 11:30. De todo isto avisándome cunha semana de antelación e liberei o día para asistir. Teño faltado a moitos ensaios, exames, clases, actividades quedadas con meus amigos porque teño reunión. Mateo, en que consiste a túa participación no Concello e como foi que te metiches niso? A miña participación no EPIA, como tamén a dos meus compañeiros, consiste en pensar en propostas a través dunha mediadora entre o Concello e nós, Laura, donde se transmiten as ideas ao Concello, analízanse e danse ou non luz verde á nosa proposta. Mateo, Eva, xa vemos que a participación é un dereito moi importante. Como representantes da adolescencia de Laracha, que cousas habería que mellorar? Creo que cada vez pensase máis en nós, non só a nivel no Concello, senón a nivel nacional.
Pois a Laracha conseguiu o título de Cidade Amiga da Infancia, mostra de compromiso do Concello, pero aínda así queda moito traballo por facer. Eu penso que cada vez o noso dereito á participación está máis recoñecido e é verdade que se está logrando moitas cousas, pero aínda se poden facer moitísimas máis cousas e estamos a traballar en moitas propostas. Que opinan os vosos pais sobre o que facedes? A verdade é que nunca lle preguntei, pero estou seguro que me apoian e que o seguirán facendo. Pois meu pai pensa que é unha experiencia que pode axudarme moitísimo no futuro, con isto de falar en público e tal. E cando teño reunións en Santiago, Ourense ou onde sexa, sempre que pode, lévame de boa gana. Incluso aínda que signifique perder días de clase, porque pensa que o que aprendo ali non se pode aprender en ningunha clase. Servirame moitísimo máis para o futuro. Miña nai está moi orgullosa do que logrei, aínda que eu aspiro a máis. E sempre que me apoia, e se preciso opinión sobre discursos ou propostas, sempre me dá. Que vos inspirou para metervos neses espazos de participación? Gustaríavos ser políticos? Considero que teño unha mentalidade mínimamente formada e con ideas dadas. Pero tamén hai que pensar que non en moitos anos terei que pensar nun futuro, nun paso adiante. Pero para min todo que sexan retos, adiante. Eu, de feito, participo grazas a Isa, porque era a miña profe en quinto, cando crearon o EPIA, e viñeron a dar charlas informativas aos colexios. Eu, cando escoitei que existía algo así, quedei maravillada, e xa estaba pensando en como apuntarme canto antes. O susto leveino cando me enterei de que íamos facer unha votación para elixir 2 persoas da clase, que entrarían no EPIA. E a verdade sempre vou a estar agradecidísima con ela por recomendarme como unha boa candidata. Non teño pensado ser política, a verdade. Non me gustaría vivir con tanta presión. Aínda que o que estou aprendendo da participación non mo quita ninguén. E no meu futuro estou segurísima de que o aplicarei no marketing, que é o que me quero dedicar. Sabedes se noutras comunidades autónomas tamén existen espazos de participación? Actualmente son máis de 300 amigas cidades da infancia, como por exemplo Zaragoza, Sevilla ou Santander. Sí que os hai. De feito, eu fui ao encontro estatal do ano pasado, en Bilbao, e grazas á participación fixen amigos por España adiante, e con varios aínda manteño contacto. Por exemplo, cunha catalana de Sabadell, que ia no meu grupo de traballo e fixémonos amigas porque puxémonos a deseñar unhas pegatinas para promocionar o 017. Tamén descubrimos que as nosas habitacións estaban no mesmo pasillo. Tiñamos un hotel de 4 estrelas enteiro a nosa disposición, entonces era moitísima coincidencia. E bueno, pasamos as noites unha na habitación da outra. E agora un momento para recordar. Botades de menos o cole? Que ten de bo ir ao instituto? Porque o vindeiro curso verémonos por ali e os de sexto estamos un pouco expectantes. A miña experiencia no instituto foi un choque importantísimo porque non só foi despedirme de con moitos compañeiros, compañeiras do Alfredo Brañas, senón foi adaptarme a moitos máis profesores, moitos máis compañeiros, máis clases. Foi duro, a verdade, foi adaptarme a un lugar moitísimo máis grande que o Alfredo Brañas, pero actualmente disfruto, teño amigos, teño boa relación cos profesores e evidentemente boto de menos ao Alfredo Brañas, os meus profesores, pero, bueno, claro, un paso adiante, unha nova experiencia que hai que vivir, xe ou sí. Eu, a verdad, o primeiro curso sí que o pasei fatal. Estaba todo o rato pensando de que, gostaríame volver a primaria, isto en primaria non era así, pero ao final todo é acostumbrarse. O que sí é que é un ambiente moito menos familiar. O sea, ti en Pai o Saco sentías como que o teu colexio era a túa familia. No instituto non tes esa familia. Tes que buscala nos teus amigos, en algún profesor que lle callas ben, o que sexa. Pero ao ser un sitio moitísimo máis grande, non hai tanta xente boa. Grazas polo voso tempo e atención, Eva, Mateo. E grazas tamén aos que nos seguen a través das ondas. Ata a próxima.
E agora van presentar unha obra do cogumelo agarico. Pop! Ai, que cogomeliño acaba de nacer! Agarico, que che pasa? Ai, coas túas raiolas non vexo nada. Onde estás? Aquí, no alto. Non podo evitar as raiolas. Eu son así. Por que choras? Non vexo a ninguén. Non me gusta nada este lugar. Cando te afagas a miña luz, verás que un fermoso val e me derrarás o amparo do meu calor. E quen és ti? De nada te coñezo. E non debo de falar con extraños. Eu son o sol, o astro rei. E que é un astro? Un astro é unha cousa que anda, traballa, xoga e dorme dese inmenso ceo que ves en riba de ti. É un rei? Un rei é o que manda en todos e todas. Buf, iso parece que cansa moito. Debes estar derreado. Bueno, non hai queixa. Ai, abonda de barullada. Xa non se respeta se está neste val. Haberá que escribir unha queixa. Grande acontecemento, amigas servas. Acaba de xormular o primeiro cogomelo da tempada. Chámase agarico. Oh, que cuquiño, que xermoliño, que feituqueiro, que pavero. Somos as túas veciñas máis achegadas. E somos moi xoguetonas. Señor Vento, prego de contada nova. Xa naceu o primeiro cogomelo. Non fai falta que me berres. Eu non son o primeiro en lambelo. Está xordo como unha pedra. Que naceu o cogomelo agarico. Onde está ese pequerrecho? Vela aquí, o noso carrón. Señor Vento, teña cuidado. Vai no resfriar. Non tal, hoxe sopro mareiro, non nordes. Veño morniño. Ti sempre está como un ciudo. Sopra sempre donde che convén. Ti se que vas muchar con tanta calor. Mira o que fixeches, paspán. Fuches ti, que me latricas como se eu fose xordo. Cala, gariquiño, que estas veciñas túas te queren e amparan. Mira, vouche cantar unha canción. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Un lagarto? Vai asustar, señor Vento. A ver, agarico, queres que te abané? Non. Queres que te leve de viaxe a cabalo de min? Non. Queres que te oxixene? Non. Que é logo que desexas? Quero beber. Teño sede, teño sede, teño sede, teño sede. Bonjour a todos e todas. Ai, veño de París. Fun alí a aprender francés. Meu pai sempre di que as nubes debemos aprender idiomas, xa que viaxamos por moitos países. Bonjour, bonsoir, merci beaucoup. Que nube tan latriqueira. Traes auga ou se serves para dar sombra e ocultar ao sol? Por este cogomeliño trelloli serei capaz de condensarme. Vou facer un esforzo, inda que o sol me chamusque as costas. Non te movas, aquí estou eu para calmarche o calorizo. Teño sede, teño sede, teño sede. Marcho, que teño que marchar. Orgua, aquí chega a choiva. Alobou coas miñas pingueiras, calmaremos a túa sede. Eu tamén marcho, que vou pregoar a nova deste novo nacemento. Ai, que ben esta humidade. Pero, señora Choiva, non descargue demasiado. Orballarei e a túa sede calmarei. Xa me encontro moito mellor. Foi un día intenso. Que ben, ao fin sos miña serva. Por pouco tempo, señor. Está próxima a hora da súa aposta. Sunny, yesterday my life was filled with rain. Sunny, you smile like him, I really is the pain. The darkest sun gone, our whitest are here. My sunny one shone so sincere. Sunny one so true, I love you. E máis si, non me decataba. Deica mañá. É vostede un sol moi bo e saudable. Dorme, galiquiño, dorme, meu tesouro, que a bella lúa velará o teu sono.
No, está moi ben. Bueno, un momentiño mentres preparamos, sí. A ver, que ides tocar? Que ides tocar? Ares. E que máis? De Caión. E a Muñeira de Caión. Estáis listas? Un segundo. Natura, niña, para
Begoña Caamaño, Letras Galegas 2026, adentrouse no xornalismo desde a súa formación docente, unha faceta pedagóxica que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, donde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E eso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento e era o contexto social, e era a realidade do barrio, e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Non sei se que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento me lo estaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo-a comigo. Tiña esa maxia así. E ti quedaches moito con ela nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela, e eu aprendi moitísimo, claro, tiven o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países. Algúns coñecía máis, xa os coñecía eu e outros non, pero despois tive a oportunidade de escoitar a súa análise sociopolítica, en fin, é magistral. Entón, bueno, foi un privilexio. Tamén coincidín no Diario Cultural,
Eu facía o comentario crítico semanal durante moitos anos, e nalgúns deles estaba Begoña presente tamén. Entón, a información cultural tamén é algo que marcou moito a trayectoria de Begoña e a miña. Estou me rindo, porque a etapa que eu coincidín con Begoña aquí na Radio en Vigo, claro, non facía este tipo de programa, que me podo imaginar con que prazer o faría. Pero si estou lembrando as súas crónicas, as súas noticias, que creo que o mellor Bea se lembra, non? Cando Begoña facía información, polo xeral información municipal, ou información laboral, información do Vigo da reconversión, do Vigo da movida, do Vigo da droga, das nais contra a droga, manifestacións, rúas cortadas, Begoña polo medio, co seu magnetofón. Había un magnetofón pequeniño que xa era un adianto poder levar un magnetofón na man. Ti chegabas, puñaslle o señor de turno o magnetofón a tal ou tal, grababas, e non podías mandar esa información á radio, tiñas que sair á rúa, patear o que tiveras que patear para chegar á tua emisora, e se chegabas con tempo ben, e se non te parabas na casa de alguén, petabas na porta que te dixeran usar o teléfono. Porque había que mandar a crónica. Claro. Todo isto, a cuestión tecnolóxica é ben importante. E aí estaba tamén unha Begoña gimnástica. Quero decir, ela era quen de xogar hasta o último minuto por levarse esa información que somente tiña ela e que a compartía coas compañeiras. E se volvemos a Ponte nas Ondas, cantas Begoñas Camaño pode haber nas aulas de Ponte nas Ondas? Pode haber xente que está, nenas e nenos que están estudando e de repente, cando chegue o momento de estudar ou dedicarse a algo, digan, igual era a miña vocación. Sí, pois mira, eu estaba pensando cando comentabades que Begoña Camaño chegou ao eixo da comunicación por azar, non? De forma fortuita, porque ela estudou outra cousa e o que a comunicación, o xornalismo non era unha profesión que no momento estivera na cabeza como unha primeira opción, e menos para unha muller. E sí que me chama a atención o feito de que fora algo tan vocacional, que levase tan dentro e que chegara de forma tan directa e de descubrirse, que realmente iso era para ela nun momento no que as facilidades eran nulas para descubrir ese mundo. Eu que tive a sorte de ser unha alumna de Ponte nas Ondas, xa non das primeiras, xa pillei o proxecto avanzado, cando xa era quizáis un pouquiño máis habitual ter unha radio escolar, ter profesorado que soubese un pouquiño de radio e que se metese iso pouco a pouco no alumnado. Pero cando isto naceu, nos 90 tivo que ser unha revolución, claro. O feito de dar ao alumnado a oportunidade en igualdade a rapaces e a rapazas de que se escoitase a súa voz, non somente no centro educativo, senón incluso máis alá das fronteiras galegas, a comunicación con a lusofonía, que é outro dos piares de Ponte nas Ondas. Eu penso que, aí está claro que hai moitas Begoñas Camaño que descobren a súa vocación grazas a Ponte nas Ondas. Era un que Begoña, a lusofonía, ela ten participado en conferencias internacionais, pois o ben co galego integrado directamente en portugués. E Begoña, compañeira. Quen ten ese expediente? Moucho laroucho detrás do penedo, sai dai que non che teño medo. Eu vin, estar o moucho laroucho agarrado ao larado da redor. Agarrouse o meu vestido lerido que nin siquer un botón deixou. Non vai ben, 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 non vai ben. A escopeta me
Seguimos desde Callón con esta xornada radiovisual interescolar neste 24 de abril, Ponte nas Ondas. Seguimos cos contidos que nos traen os centros educativos do Termo Municipal da Laracha. Estivemos antes co Instituto, tamén co Colexio de Pallosaco, agora é a quenda para o Colexio da Laracha, o CEIP Ramón Otero Pedrallo. O título deste programa, sí, aplaudide, claro que sí. O título deste programa que nos traen 20 minutiños é As nosas xollas patrimoniais. Entrevistarán a arqueóloga Puri Soto e rematarán cunha actuación das pandereteiras e cantareiras do centro que tamén pertencen á Asociación Cultural Santa María de Torás. A ver ese aplauso forte para o CEIP Ramón Otero Pedrallo da Laracha. Bo día, ointes de Ponte nas Ondas. Agora tócanos a nós. Somos Joel e Braulio, de sexto de primaria do CEIP Ramón Otero Pedrallo da Laracha. E seguindo coas nosas xoias presentadas polos compañeiros, temos ante nós unha das persoas que mellor coñecen o patrimonio do noso concello. Temos o micrófono a... Puri Soto, arqueóloga. Esta arqueóloga está traballando na escavación do castro de Montes Claros e é unha gran coñecedora do patrimonio do noso concello. Ola, Puri, bo día. Empezaremos por saber algo de ti. De onde che ven ese interés pola arqueoloxía? Ola, bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias por invitarme a este evento. Bueno, a pregunta que me faz é moi interesante, pregunteime moitas veces. Eu che podería decir que a mí me gusta moito a natureza e cando era pequena iba a casa dos meus avós na aldea, no meu caso a miña aldea da miña nai estaba en Ourense, había un monte bastante alucinante, alto, bonito, visible, ao que moitos fines de semana, os domingos, subían unha serie de homes e mulleres con sombreiros, con ferramentas, con caixas, pasaban ali todo o día e volvían a baixar con un lote de tesouros. A veces paraban ali na aldea, nos amosaban unhas moedas, unhas pezas metálicas, unhas olas de cerámica, e tú decías, pero de onde sae todo isto do monte? E dicían, ali arriba viviron os nosos antigos. É un castro, neste caso o Castro de Valencia do Sil, chamábase así. E nós logo de nenos subíamos arriba, había unhas vistas impresionantes sobre o río Sil, un lugar emocionante para habitar, pero tamén decías, por que viñeron aquí arriba a vivir a xente? Non entendo nada. E por que debaixo da terra hai estas xoias tan bonitas? E por que estas casas? Porque se vían os restos das casas. En fin, de algún xeito se me foi metendo na cabeza esa curiosidade de saber que son esos tesouros que agocha a terra e por que todos estes restos do noso paso polo territorio dos povos antigos vai quedando soterrado e xacen no fondo da terra e por iso se chaman xacementos arqueolóxicos. Entonces, entroume a curiosidade de entender como ocupamos o espacio, o territorio, a paisaxe. Vale, bueno, me puxen a investigar. Satisface? Como é o día no teu traballo? Bueno, pois efectivamente para ser arqueólogo ou arqueóloga hai que estudiar basicamente historia, é unha disciplina histórica, pero a arqueoloxía é un conxunto de técnicas e métodos científicos para averiguar a historia dos nosos antepasados cando non hai textos escritos, vale? Entón, a veces hai documentos que os historiadores estudian, pero cando non hai documentos, porque nós traballamos con sociedades que non tiñan lingua escrita, entonces temos que facer excavacións arqueolóxicas. O día a día do noso traballo, cando temos que salir a traballar, é moi variado, porque temos unha parte importante de traballo de investigación que se fai nos laboratorios, nos estudios ou na casa, co ordenador, con métodos informáticos, temos que elaborar cartografías, planimetrías, pero esta parte máis interesante, a que máis nos gusta aos que somos un pouco aventureiros, que é o traballo de campo, o traballo na natureza, porque a arqueoloxía ten unha gran parte de traballo
no exterior, na natureza. Entonces, o día a día é, primeiro, vestirse un pouco adecuadamente, porque temos que levar un calzado adecuado, temos que levar protección solar ou pa chuvia, porque nós traballamos a intemperie, de igual que faga sol, aire, vento ou choiva. E despois, tamén temos que protexernos, porque a excavación arqueolóxica é un esforzo físico moi grande. Entón temos que ter protección para rodillas, protección para a espalda, a veces muñequeiras para as maus. Hai que estar en forma para ser arqueólogo, un pouquiño en forma, vale? Porque a excavación é un esforzo físico. Entón, bueno, despois con todas as protecciones vamos ao campo, excavamos, clasificamos, inventariamos, estudamos, cubrimos unhas fichas específicas e despois toda esa información vamos con ela ao laboratorio, as traballamos. Hai que facer un traballo de investigación. Un arqueólogo ten un algo de detective, é algo detectivesco, porque tes que, con pouquiños indicios, porque dadevos conta que traballamos con ruínas. Os poboados que estudiamos están xa un pouco abandonados, deteriorados, entonces con pouquiños indicios, que son como as pezas dun puzzle que temos que montar para entender a nosa historia, a historia do noso. A historia do noso é como a historia da, imaginadevos, da vosa familia. Quen cree que pode vivir sin saber algo da súa familia, non? Pois entender o noso pasado é entender a familia común que temos como sociedade, vale? Entón, bueno, pois necesita de todo ese esforzo físico e tamén de investigación intelectual. Está moi complementada esta profesión, físico e intelectual. Xa levas un tempo estudando o patrimonio da Laracha. Cal crees ti que é o elemento máis importante no patrimonio? Esa é unha pregunta complicada, porque todas as cousas teñen moitísima importancia dependendo cal sexa a pregunta que te faz. En ciencia, sempre o importante é facer ben as preguntas. Fíxate, non tanto a resposta está derivada de que ti fagas ben as preguntas. Entonces, se queres averiguar algo sobre metalurxia, pois será importante un xacemento mineiro, pero se queres saber algo das comunicacións, das vías de comunicacións antiguas, pois buscarás outro tipo de xacementos. Ou se queres saber como foi a época en que todavía vivíamos, digamos, a época do Paleolítico, a Idade do Pedra, hai outros xacementos importantes. Pero falando da nosa bisbarra, concretamente do Concello da Laracha, temos un lote de xacementos e vos vou a nomear os 7 xacementos que o Concello considerou máis importantes despois de facer un análisis do territorio do conxunto. O Concello da Laracha, e temos todos a sorte de ser beneficiarios deso, decidiu protexer de xeito municipal e propio 7 elementos que están repartidos no territorio e que además están tamén repartidos en distintas épocas do noso pasado. Entón, decidiu seleccionar 7, vos vou a decir, 3 castros que foron o Castro de Montes Claros, que é onde estamos a escavar e que está en Vilaño, o Castro da Pena, que é un castro na Alta da Laracha, que está que me axuda onde está o Castro da Pena, está en Montemayor. Despois tamén un castro interesantísimo que é o de Santa Baia, que está en Soandres, que ademais posteriormente se descubriu que tuvo moita historia ese castro, ademais de un castro antigo da época do ferro, dos povos celtas, tamén foi ocupado despois polos romanos e colocaron ali un campamento romano desos de invasión e conquista, moi interesante. Esos son os 3 castros, pero tamén protexe mámoas e necrópolis megalíticas do megalitismo, como é o dolmen de Dombate desa época, que é máis antigua que os castros, e protexe as mámoas do Silvoso, que tamén están arriba en Soandres, pero na alta de Soandres, porque as mámoas e as necrópolis se colocan sempre en zonas moi altas. Despois tamén protexe a única pedrafita, a única anta ou pedrafita en pé de toda a Costa da Morte Bergantiños, que é o marco da Anta ou pedrafita de Erboedo, precisamente na parroquia de Erboedo. E por último, protexe e mercou as torres de Cillobre, que están en Torás precisamente, e que son un das insignias da Edade Medieval, porque vimos que pasamos por Edade do Ferro, que son os castros, Neolítico, que son as mámoas, Edade do Bronce, que é a pedrafita, e Alta Idade Media,
que é as Torres de Cillobre, con posibilidade que as torres estén ocupando un antigo castro. Eso non se saberá hasta que se traballen. E de todos esos elementos, o Concello os vai comprando pouco a pouco para poñelos en valor, protexelos, estudialos, investigalos e deixalos despois para que os use un recurso educativo, turístico e cultural para os colexios e para o turismo e os veciños en xeral. Así que eu diría que esos 7, ahora mismo, son os máis importantes, porque os vamos a investigar e o Concello se está comprando e protexendo. Que técnicas usastes estas a usar na excavación do castro de Montes Claros? Que técnicas usastes estades usando na excavación do castro de Montes Claros? Me preguntas polas técnicas que estamos usando? Bueno, xa dixen que a arqueoloxía é o conxunto de técnicas para averiguar como vivíamos no pasado. Hai unha parte que é a prospección, que é un pouco que ti me planteabas, temos que salir ao territorio para localizar os xacementos arqueolóxicos. Eso se fai primeiro con 3 cousas moi importantes. A cartografía, os mapas, que nos amosan a toponimia e o relevo do territorio a nos axuda a saber se hai un xacemento ou non. Pero a toponimia é fundamental, é unha ferramenta de arqueólogo tamén, é unha disciplina lingüística que usamos os arqueólogos. A toponimia, os nomes de castro, mámoa, calzada, barreiro, nos axudan a identificar lugares antigos. Por último tamén utilizamos as lendas. Todos aqueles lugares na paisaxe que foron ocupadas polo ser humano, polas sociedades humanas, sexan poboados, sexan necrópolis, sean santuarios rupestres, deixaron unha pegada moi importante, que son as lendas. Todo xacemento arqueolóxico ten asociado un conxunto de lendas, de mouros, de tesouros, de xigantes, de xentís. Aquí na Bisbarra Bergantiñán, sobre todo, os personaxes lendarios que nos axudan a localizar xacementos son os xigantes, de grandes brazos fortes, que tiraban pedras para construir os monumentos, e tamén os xentís. Pero tamén hai mouras, e tamén hai tesouros, vigas, vale? Hai lendas deste tipo. Eso é un elemento para buscar xacementos arqueolóxicos. Ali onde haxa unha lenda, ben seguro hai un xacemento arqueolóxico. Bueno, pois a parte da prospección para localizar xacementos, tamén despois están as excavacións arqueolóxicas, que é o que estamos a facer agora no Castro de Montes Claros, gracias á promoción do Concello da Laracha, que aposta polo seu, aposta polo medio cultural, o natural e o arqueolóxico. E ali estamos agora mesmo un grupo de 7 arqueólogos, porque hai que ser profesional para excavar, non vale que vaya calquera a levantar. E ali estamos facendo unha excavación arqueolóxica, que consiste en retirar as capas que o tempo foron depositando no terreno, capas ou estratos con información que nós temos que decapar, ir quitando de a pouco. E ali van quedando os restos que nos interesan, vale? Se queredes, vos fago rapidamente unha idea de como se forma un xacemento, que é unha pregunta moi frecuente cando vindes os colexios ao Castro, que como se forma un xacemento, porque está tapado, non? Entón, vos fago unha proposta, os poño esta actividade. Se vades a unha aldea abandonada, e hoxe, por desgracia, é frecuente ver aldeas abandonadas, vedes que cando se arruína un edificio, o primeiro que cae do edificio, que creedes que é? Exactamente, o de arriba, o tellado, é o primeiro que cae, empeza a mollarse, xa ninguén repara as tellas, nin repara, entón o tellado se molla e o primeiro que cae cara dentro é o tellado, pero o tellado cae encima do que había na casa, dos muebles, das olas, dos obxetos. Despois, encima do tellado, caen as pedras dos muros, pouco a pouco. Nos facemos a contra. Primeiro quitamos as pedras, logo o tellado, e abaixo están os restos da vida cotidiana dos nosos antepasados. Que nos pode ensinar os restos atopados nas excavacións sobre a nosa historia, sobre a historia do noso concello? Pois un pouquiño o que estou dicindo. O pasado nos enseña como chegamos hasta aquí. Gústame moito decir que ne somos
a donde vamos, de donde vimos. Temos que sabelo, temos que entender como chegamos hasta aquí. Por exemplo, a historia dos castros, que é onde estamos metidos, imaginádevos, en Laracha hai 21 castros, son moitos castros. Básicamente hai entre 1 e 2 castros por parroquia. E por que digo isto? Porque a distribución das parroquias está moi relacionada ca ocupación nosa do territorio, do pasado. Así que a historia sirve para saber como fomos quen de achegarnos hasta a actualidade, vale? É unha forma de coñecernos a nós mesmos. Cales son as próximas actuacións que ides facer? Pois actualmente estamos excavando no Castro de Montes Claros. Vos invito a todos e a todas que veñades a vernos. Podedes vir libremente mentres estemos ali. A visita é libre, pero tamén hai visitas guiadas. Próximamente, tamén no verán, temos un traballo de investigación da Universidade de Santiago e do CSIC, que é o Centro Superior de Investigaciones Científicas, que están aplicando unha técnica moi novedosa que é unha especie de radar sobre o territorio para averiguar cantas estruturas soterradas temos alrededor do castro, nas terrazas que rodean o castro. É unha tecnoloxía novedosa e tamén temos voz de dron que tamén identifican as estruturas. Estamos traballando neso agora. Canto tempo levas sendo arqueóloga? Bueno, eu xa levo máis de 35 anos sendo arqueóloga, é dicir, levo se di unha carreira dilatada, pero somos un equipo con xente de todas as edades, pero eu levo cerca de 35 anos, escavei en Galicia, en Portugal, en Alicante e en Cantabria, e tamén fixen viaxes estupendos gracias á miña profesión a lugares como Exipto ou Grecia. Ten esa parte de viaxe tamén a arqueoloxía, é moi interesante. Que te parece que o Concello queira facer unha fábrica en riba dun campamento romano? Anda, iso é unha boa pregunta. Pois mira, parte do noso traballo é tamén facer avaliacións de impacto. Cando se fai unha obra enorme de gran repercusión no territorio, como é unha fábrica, un parque eólico, unha canteira, unha carreteira, entramos tamén os arqueólogos para facer un inventario de recursos culturais que non deben desaparecer, ou polo menos non se deben destruir sin o correspondente estudio. A planta que me estás comentando de biogás, verdad, ali arriba, a verdade é que ocupa un espacio da paisaxe moi protegido, que, como ben dixen antes, é un recurso tamén, decir, é un recurso cultural, ambiental e turístico. Está o nacemento do río Anllóns e están colocadas ali unha serie de xacementos arqueolóxicos desos que o Concello ten interese en protexer. Entón, por moi verde que sea a enerxía do biogás, non pode competir con uns recursos que xa están protegidos e que tamén son verdes saludables. Entón, hai que intentar traballar para que uns recursos non maten outros recursos. Entón, inicialmente non me parecería ben que se colocara ali. Hai que buscar un lugar máis axeitado, que non destrúa auga, aire e recursos culturais. Vale. Pois, bueno, moitas gracias. A vos. Bueno, como quieras. Pedrallo da Laracha. Primeiramente, queremos agradecer ao programa Ponte nas Ondes a posibilidade de presentarvos as xoias que forman parte do noso concello, unhas xoias patrimoniais e culturais que forman parte do noso patrimonio material e inmaterial e que reflexan a identidade cultural e histórica do concello. O Concello da Laracha está formado por 13 parroquias e prácticamente en todas elas podemos atopar esas xoias das que imos falar. Imos aló. Primeiro empezaremos pola parte arquitectónica, formada na súa maior parte por edificios históricos, monumentos, igrexas, cruceiros, hórreos. Torás, cabeceira do concello no que destacaremos as torres de Cillobre,
un edificio defensivo, recentemente adquiridas polo Concello e que nun futuro próximo se iniciará o seu estudo e a rehabilitación, a igrexa antiga e o castro e as croas de Gabelle. Vilaño. Ademais da súa igrexa de Santiago, atopamos o Pazo de Montes Claros, co seu cruceiro e o castro que leva o mesmo nome, que na actualidade está sendo escavado e no que atoparon vestixios da antigüedade. Queremos destacar a lenda que rodea este lugar. Herboedo. Nesta pequena parroquia podemos atopar un menhir, a Pedra do Guicho, non moi abundantes pola zona. Golmar. Destaca aquí a antiga casa reitoral, convertida hoxe no Museo dos Muiños. Caión, a parroquia que nos dá saída ao mar, destacan aquí, ademais do seu porto, de pasado baleeiro outras moitas construccións. Aquí atopamos o Museo da Pesca, a igrexa de Santa María do Socorro, o Pazo dos Condes do Graxal e a Capela dos Miragres. Soandres. Nesta extensa parroquia encontramos un impresionante e moi coidado mosteiro de San Pedro de Soandes, que data ao século X, así como a croa da Santa Bahía e o mirador de Santa Marta, onde antiguamente houve unha capela e desde a cal podíamos ver a liña do mar. Montemayor. Aquí atopamos o nacemento do río Anllóns, que cruza varias parroquias e concellos ata a súa desembocadura en Ponteceso. Atopamos tamén a Capela de Santa Margarida, que alberga xunto cos Milagres de Caión outra das romerías máis importantes do concello, e o antigo Hospital de Peregrinos restaurado recentemente e no que se levan a cabo distintas actividades. Poderíamos falar de todas as igrexas, hórreos, túmulos, cruceiros que hai en cada parroquia, pero levaríanos horas pola gran riqueza existente no concello. A nivel de patrimonio natural. Contamos con un rico patrimonio natural con numerosos parques nas distintas parroquias, zonas verdes como a área fluvial de Cabenge, zonas protegidas como a Red Natura na zona de Xermaña e Caión ou a Carballeirade, San Fins e Montemayor, a zona dos Muiños en Coiro ou o Sendeiro Azul de Caión e outras moitas xa nomeadas como o nacemento do Anllóns e os castros e croas moi abundantes en todo o concello. Terceiro, queremos falar do patrimonio cultural. Destacamos aquí como as máis concurridas e de gran tradición as Romarías dos Milagres de Caión, Santa Margarida en Montemayor, Santa Manta en Soandres no apartado relixioso, a Festa das Cereixas en Lestón que ensalza cada ano con esta deliciosa froita. 4. Ademais temos un rico patrimonio inmaterial. Somos un concello con gran historia no folclore galego que se ve reflexado nas 3 agrupacións que hai actualmente no concello como son Santa María de Torás, Arume de Caión, Queiroga de Paiosaco. É o noso concello un gran baúl no que se gardan e do que se recuperan e recopilan pezas e folclore tradicional galego, destacando a zona de Montemayor na que contamos cunha persoa moi representativa, como é Olimpia Puente. Para rematar, deixaremos unha reflexión. O patrimonio é a identidade dun concello e todos, administracións e persoas temos un papel importante na súa recuperación, mantemento e protección.
Saben ustedes que se suma a un experimento radiofónico muy interesante, el que nos propone Ponte nas Ondas. Begoña Caamaño, Letras Galegas 2026, adentrouse no xornalismo desde a súa formación docente, unha faceta pedagóxica que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, donde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? Que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E eso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento e era o contexto social e a realidade do barrio e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Non sei se que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento me levaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo-a comigo. Tiña esa maxia así. E ti quedaches moito con ela nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela, e aprendi moitísimo, claro, tiven o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países. Algúns coñecía
máis xa os coñecía eu e outros non. Pero despois tive a oportunidade de escoitar a súa análise sociopolítica, en fin, magistral. Entón, bueno, foi un privilexio. Tamén coincidín no Diario Cultural. Eu facía comentario crítico semanal durante moitos anos. Que me podo imaginar con que prazer o faría. Pero si estou lembrando as súas crónicas, as súas noticias, que creo que o mellor Bea se lembra, non? Cando Begoña facía información, polo xeral información municipal, ou información laboral, información do Vigo da reconversión, do Vigo da movida, do Vigo da droga, das nais contra a droga, manifestacións, rúas cortadas, Begoña polo medio, co seu magnetofón. Había un magnetofón pequeniño que xa era un adianto poder levar un magnetofón na man. Ti chegabas, puñaslle o señor de turno magnetofón a tal ou tal, grababas e non podías mandar esa información á radio. Tiñas que sair á rúa, patear o que tiveras que patear para chegar á tua emisora, e se chegabas con tempo ben, e se non te parabas na casa de alguén, petabas na porta que te dixeran usar o teléfono. Porque había que mandar a crónica. Claro. Todo isto, a cuestión tecnolóxica é ben importante. E aí estaba tamén unha Begoña ximnástica. Quero decir, ela era quen de xogar hasta o último minuto por levarse esa información que somente tiña ela e que a compartía coas compañeiras. E se volvemos a Ponte nas Ondas, cantas Begoñas Camaño pode haber nas aulas de Ponte nas Ondas? Pode haber xente que está, nenas e nenos que están estudando e de repente, cando chegue o momento de estudar ou dedicarse a algo, digan, igual era a miña vocación. Sí, pois mira, eu estaba pensando cando comentabades que Begoña Camaño chegou ao eixo da comunicación por azar, non? De forma fortuita, porque ela estudou outra cousa e o que a comunicación, o xornalismo non era unha profesión que no momento estivera na cabeza como unha primeira opción, e menos para unha muller. E sí que me chama a atención o feito de que fora algo tan vocacional, que levase tan dentro e que chegara de forma tan directa e de descubrirse, no, que realmente iso era para ela nun momento no que as facilidades eran nulas para descubrir ese mundo. Eu que tive a sorte de ser unha alumna de Ponte nas Ondas, xa non das primeiras, xa pillei o proxecto avanzado, cando xa era quizáis un pouquiño máis habitual ter unha radio escolar. Pois son as 11:21 minutos, imos con 6 minutiños de retraso. Seguimos aquí no Centro Sociocomunitario de Callón, desfrutando desta xornada de Radio Escolar Ponte nas Ondas. Agora tempo, para quen é tempo? Para o Colexio Anfitrión, para o CEIP de Callón. A temática estará centrada na fortaleza emocional e máis concretamente na empatía. Entrevistarán, está aquí preparado xa, ao historiador local Marcos Amado e rematarán coa actuación do grupo do Colexio O Mar dos Sentimentos coa canción Nada pode pararme. A ver, que se note que estamos na casa. Ese aplauso forte para o Colexio de Callón. Moi bo día, hoxe en Valores que me está a medrar abordaremos unha das competencias sociais máis importantes, a empatía. Algún voluntario que define dun xeito sinxelo? A empatía é comprender o que outra persoa sente ou vive. Non se trata de pensar igual, senón de intentar poñerse no seu lugar. Como te sentes? Gústame esa explicación, pero por que ás veces é tan difícil aplicala? Eu penso que cando estamos enfadados pensamos só na nosa versión. Pepito fíxome, Bengalita díxome, eu que lle fixen? Que lle dixen? Como o fixen sentir? Faltanos pensar diso. Unha vez que te calmas, quizá podes chegar a reflexionar e mesmo ter empatía, pero enfadados non hai que rezoe. Ás veces tamén andamos con presa e nin escoitamos con calma o que nos di a outra persoa. Como vou poñerme no seu lugar así?
Iso é certo, a empatía require tempo, pero especialmente ganas de querer facela e moita atención. Imos facer un pequeno exercicio. Animadesvos? Sí, veña! Eu douvos unha situación e vos tedes que cambiar a perspectiva. Hai un compañeiro do teu grupo que non fai a parte que lle corresponde de traballo. Seguramente a primeira reacción sexa enfadarse porque foi un vago, pero que outras posibilidades poden existir? Pode que non entendese a tarefa e lle dera vergoña preguntar como se facía. Ou pode que lle guste organizarse e non o notara na xenda. Foi un erro, pero non ten por que ser cuestión de vagancia. Estáseme ocorrendo. E se tivo algún problema na casa que lle impediu facelo? Aí está a clave. A empatía non significa xustificar todo, pero si investigar antes de acusar. Preguntar non custa nada, pero sempre vai axudar a arranxar, a entender ou a solucionar. E se vos digo que cada persoa é diferente, como levamos isto ao mundo da empatía? Non todos sentimos igual diante das mesmas cousas. Hai quen reacciona chorando, quen se enfada, quen cala. Cada persoa é distinta e iso non é mellor nin peor. Por iso, debemos evitar as frases típicas de non fai falla que te poñas así ou non facía falla que choraras, que non foi tan grave. Certo, cada persoa viviu e vive experiencias distintas, culturais, familiares, persoais. Non debemos compararnos uns cos outros. O importante é non xulgar e respectar. Se somos persoas empáticas, no canto de criticar ou rir, podemos comprender o que lle pasa, ou polo menos intentalo. E xa para ir rematando, dadesnos algúns consellos para levar a práctica a empatía. Fácil, para poder aplicar xa hoxe mesmo. Sempre que se poida, preguntar polos sentimentos da outra persoa. Como te atopas? Como te sentiches? Todo iso axuda. Antes de falar, dedicar 10 segundos a pensar o que vou dicir. Iso evita moitas palabras das que despois me podo arrepentir. Aplicar iso de poñerse nos zapatos da outra persoa. É dicir, pensar sempre, como me sentiría eu se me pasase iso? Facer xestos pequenos que son moi grandes. Por exemplo, un sorriso, ofrecer unha aperta, preguntar se precisa axuda. Máis claro imposible. Grazas por compartir as vosas ideas. E lembrade, a empatía é unha habilidade que implica escoitar, preguntar ou actuar. ¡Empatízate! Moi bo día. Hoxe imos facerlle unha entrevista a Marcos Emilio Amado Casdelo, autor de 2 libros e director do Museo do Mar de Caión. Nacido no 1973, é un gran coñecedor da historia de Caión. Tes dous libros publicados ata o día de hoxe: Poder, Dominio e Sangue, a linaxe de Bermúdez de Castro, señores de Montaos e as parroquias do concello de Laracha en 1750. Con cal deles te sentes máis satisfeito? Hola, moi bons días a todos. Antes de nada quixera saludar a todos esta rapazada que hai aquí da vila e máis dos colexios que veñen convidados. Grazas a todos por convidarme. Bueno, estos libros que escribín, e máis un que está aí no forno que tamén salirá neste próximo mes, pois son todos sobre a historia da comarca, non? Un xurdiu sobre o interese de afondar sobre o pazo que hai, que todos coñecedes, que está na praza, non? Mirando a ver de quemnes viviran ali, de que familia noble era e as relacións que tiña cos outros nobres galegos, e a base de investigar sobre eso, pois ao final era unha familia moi importante, e xurdiu todo ese libro tan grande sobre os Bermúdez de Castro. E outro era sobre as parroquias da Laracha no 1750, que era para comprender a vida que tiñan os nosos tataravós e os nosos devanceiros, que como vivían na nosa zona, non? Ofrece un análisis socioeconómico de como traballaban, canto gañaban, que comían, como traballaban as terras, como as dividían. Moi contento dos dous estou.
En que te inspiraches para escribir os teus libros? Bueno, como dixen agora, a inspiración foi sobre o primeiro que vos contei pois a curiosidade de pasar polo pazo que pasades vos pola praza moitos días, e a curiosidade de quen viviría ali, quenes eran, que facerían, como vivían, cales eran as persoas que rexían pois toda esta zona desde ese pazo, ese interese levoume a facelo. Por que decidiches empezar a escribir? Bueno, aquí vou vos contar unha historia así un pouquiño bonita, un pouco unha historia de superación, non? Como sabedes, eu non movo as mans e os brazos moi pouquiño, pero ante os impedimentos que vos poden dar na vida, tanto físicos, de non poder facer unha cousa porque non alcanzades, como de ánimo, porque estades moi tristes por algunha cousa, ou porque estades sin ganas, ou porque en ese momento tú estes unha discusión e non vos apetece facer algo, pois tanto para cando non se pode por limitacións físicas, como cando as ganas ou algún impedimento vos pide polas cousas que vos dixen agora, pois tendes que enfrentarvos a eso e tratar de superalo, e tratar de ir para adiante, porque sempre ides conseguir os froitos e ides a conseguir o que queredes. Eu, por exemplo, intereseime sobre eso, quería escribir, e como non movía as mans e non podía facelo en un teclado nin con un bolígrafo, pois sempre hai unha cousa alternativa para facelo, que era pois mediante un ordenador e programas de recoñecemento de voz ou programas que moves o ratón do ordenador con movementos de cabeza, non? Como o que utilizo eu. Eu mediante a cabeza vou movendo e móveme pola pantalla e vou pulsando co ratón. Lévame máis tempo, pero ao final vas collendo moita máis agilidade e xa vou moi rápido. Casi como cando ides vos co ratón ou co teclado. Así que iso é un exemplo para que, a pesar das dificultades que poidades ter vos a hora de facer unha cousa, sempre hai algunha alternativa e con ganas e con sacrificio podedes chegar a conseguilas. Vas sacar outro libro próximamente? Bueno, pois como vos decía antes, igual que o libro das parroquias de Laracha, se fixo fai uns anos, pois ao longo destes anos fixen un similar, pero máis ampliado sobre as parroquias a historia das parroquias de Carballo, que estaba aí a punto de xurdir estes últimos anos e ao final por fin se chegou a un acordo e si este mes sairá publicado. Agora imos falar un chisco de historia de Caión. Como foron os anos de caza da balea na nosa vila? Bueno, como sabedes, ou se non o sabedes, convido vos a que veñades algúns domingos ali ao museo e ao arquivo da pesca, onde ven en paneis moi ben explicada a historia da vila e a historia da pesca e da caza da balea. É unha historia moi bonita que vos vai a gustar, así que tendes que pasarvos algún domingo. E ali ven moi ben explicado que en Caión cazáronse baleas, como a toda en esta costa, na costa ártabra, aquí entre Caión e Mas Malpica, pero xa nos portos da Mariña de Lugo tamén se viña cazando. E aquí en Caión, como sabedes, primeiro viñeron unhas naves, uns barcos grandes de vascos que se quedaran a facer a costeira, porque as baleas viñan por aquí, pasaban en inverno, na súa migración que facían desde o Ártico hasta zonas de augas máis cálidas, na zona de Canarias e Azores. Despois destos vascos que se quedaban na vila,
para pescar estas baleas. Pasaron os locais de Caión a partir do ano 1605, 1610, a facelo os propios mariñeiros de Caión, que se agruparon entre todos eles para comprar as chalupas ou as lanchas necesarias con todas as cordaxes e ferramentas que facían falta. E despois tamén para quitarlle a grasa desta balea, tamén había unha actividade onde participaban todas o resto do pobo, non? As mulleres e o resto de xente que participaban a cocer a súa graxa para este líquido inflamable que se chama saín, que era o que facía alumear as casas, que por eso se cazaban. Como se levou a cabo a ampliación do porto e a construción do faro? E por que se ampliou e construiu? O porto de Caión sabedes que é un portiño moi pouquiño abrigado, porque sabedes que cando hai mar moi brava montan as ondas por encima do dique que me estades preguntando, non? Pois imaginade estos, pois fai moitos anos cando non había este dique de contención, pois entraban as ondas por encima do porto e chegaban pois onde estaban as redes e as chalanas, non? Os días de mar moi brava. Esta ampliación do porto, o porto foi ampliando en décadas sucesivas, non? Pois nos anos 20, 30 houve unha ampliación, despois máis adiante aínda houve outra que ampliou un poquinho máis para diante hasta esta que é dos anos 90, que creou este dique, este muelle de diante que fai que as ondas entre moito menos. Cal crees que son as 5 mellores diferencias entre o Caión de agora e o de antes? Bueno, a ver, vámonos quedar con por que é moito mellor. Pois mira, vámonos quedar con unha cousa onde indes moito, non? Por exemplo, todo o paseo marítimo. Antes non había paseo marítimo, antes todas esas casas, eses edificios, daban as furnas que daban encima das praias e non podíamos dar a volta todo por ali. Só había a rúa de arriba, que hoxe é a rúa detrás da torre, a rúa da torre. E non podíamos andar polo paseo, mira, unha diferencia moi boa. Os accesos a praias, as salseiras, nos íbamos andando por uns camiños antes de haber estes paseos que iban hasta lá. E as baixadas ás praias eran tamén por camiños moito máis difíciles. Esa é unha das diferencias. A ver, a outra diferencia que podemos decir é que antes casi todos os habitantes aquí da vila, tanto homes como mulleres, traballaban en traballos directamente relacionados co mar, que eran ou mariñeiros, ou elas eran peixeiras que colocaban o peixe cando traían do mar, ou elas cosían as redes, ou iban ao golfe, iban á marea. Toda a xente relacionábase con traballos do mar. E agora sabedes que só quedan unha dúcia de percebeiros e máis as 3 lanchas con xente. Así que ese é un cambio moi importante. A xente xa traballa en traballos en terra por outras, pois por la zona, non? Por empresas da zona. Marcos, moitísimas grazas polo teu tempo. Foi unha entrevista maravillosa. Ata a próxima. Bueno, moitas gracias a vos.
A ira non pode pararme, a orgullo non pode pararme, a potencia non pode pararme, a cidade non pode pararme, a estrela non pode pararme, o noxo non pode pararme. Podes caer, podes tocarte tanto, que vas facer? Vas ter guerra. Non deixes que se apague o sol, o día en que o sorriso sorrou. Respira, date un momento máis, e a forza pouco a pouco aparecerá. Aparecerá. O medo non pode pararme, a textura non pode pararme, a ansiedade non pode pararme, a vergoña non pode pararme, a envexa non pode pararme, a morriña non pode pararme. Podes caer, podes tocarte tanto, que vas facer? Vas ter guerra ou non? Non deixes que se apague o sol, o día en que o sorriso sorrou. Respira, date un momento máis, e a forza pouco a pouco. Non deixes que se apague o sol, o día en que o sorriso sorrou. Respira, date un momento máis, e a forza pouco a pouco aparecerá. Sen pedras, sen frío, non hai ningún camiño. Avanza, ten firme o teu destino. Sen pedras, sen frío, non hai ningún camiño. Avanza, ten firme o teu destino. Non deixes que se apague o sol, o día en que o sorriso sorrou. Respira, date un momento máis, e a forza pouco a pouco. Non deixes que se apague o sol, o día en que o sorriso sorrou. Respira, date un momento máis, e a forza pouco a pouco aparecerá. Sen pedras, sen frío, non hai ningún camiño. Avanza, ten firme o teu destino. Begoña Caamaño, Letras Galegas 2026, adentrouse no xornalismo desde a súa formación docente, unha faceta pedagóxica que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, donde nos formamos realmente, ¿no? Non era só estudiar, sino formarse, revelarse e
tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? Que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E iso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento e era o contexto social e a realidade do barrio e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Neso sí que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento o levaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo a comigo. Tiña esa maxia, así. E ti queda nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela, e aprendín moitísimo, claro, tiven o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países, algúns coñecía. Pois seguimos aquí en Callón con esta iniciativa Ponte nas Ondas que estamos facendo neste centro sociocomunitario e coa colaboración da Xunta de Galicia e do Concello da Laracha. Así que temos que falar tamén cos representantes de ambas administracións e imos, primeiro teño aquí, xa coñecede seguro, a José Manuel López Varela, o alcalde da Laracha, que lle vou preguntar que significa para el como alcalde, para o Concello, ter unha iniciativa como esta, con 9 centros, 4 escoitamos de aquí do Concello, vaya nivel houbo, e agora tamén os que veñen de fora, de Ponteceso, de Carballo de Laxe. Que significa esta xornada para el, para o Concello, ter aquí tanto rapaces, 300 rapaces en 9 centros educativos? Bueno, a verdade, primeiro, pois, bons días a todos. A verdade que está indo o programa, pois, é unha maravilla. Estáme gostando moito, todas as participacións dos distintos centros. Eu quería, antes de nada, pois, agradecer que hoxe poidamos estar aquí, que fora escollido Callón para poder facer este programa, e quero, pois, felicitar, pois, aos organizadores, a Asociación Ponte nas Ondas, e, sobre todo, ao Centro de Formación do Profesorado, Emilio Veiga, que está aquí, e José María, que está lá ao fondo, que son os artífices de que hoxe, pois, poidamos ter este acto aquí en Callón, no Concello de Laracha. Para nós, eu creo que é un acto moi importante, e pódese valorar desde
distintos puntos de vista, pero sobre todo é para dar a coñecer o Concello e a través dun medio tan importante, como decía Adrián, para min o máis importante medio de comunicación que é a radio. Entón, bueno, pois, estamos en Callón, estamos xeográficamente no inicio da Costa da Morte e creo que é unha oportunidade para dar a conocer Callón, a Costa da Morte e tamén poder facer esa visita non só ao que se fai aquí, que as distintas actuacións musicais, de teatro, de entrevistas, de arqueoloxía, sino tamén a oportunidade de conocer un pouco a historia da pesca en Callón con esas visitas ao arquivo e ao Museo da Pesca. Por iso, creo que é unha oportunidade e quero agradecer que se contara ca Laracha con Callón para poder facer este acto tan importante para toda Galicia e para o norte de Portugal. Pois moitas gracias, alcalde. Tamén temos a Laura Fidalgo, que é a xefa de servicio de programas de educación, programas hoxe en amplio, porque temos un montón de programas de radio. Entendo que esta iniciativa é cultura, educación e radio, e que o ten todo, non? Para que funcione, para que guste Ponte nas Ondas. Pois desde Educación o noso obxectivo é que de maiores vos podades integrar de maneira feliz e eficaz na vida que vos toque vivir, que nadie sabe cal vai ser, pero para eso temos que pôr os pilares ben postos. Antes decía Puri Souto, a arqueóloga que entrevistastedes, que o primeiro que cae é o tellado. Pois o noso tellado é que seades felices e que estedes integrados. E os pilares, tal como aquí estades facendo, é esa comunicación que tendes a través da radio, é a palabra como ferramenta de convivencia, de resolución de conflictos e, sobre todo, de comunicación. E para eso, Educación colabora con estas propostas xunto co Concello a través do CFR, que, como vedes ali, é o Centro de Formación e Recursos. Entonces, intentamos formar os profesores para que leven ás aulas as últimas innovacións e as que sean máis importantes para vos. E tamén con asociacións e colaboracións con Ponte nas Ondas para que estas iniciativas se podan levar a cabo. Moitas gracias, Laura Fidalgo. E tamén queremos falar con Emilio Veiga, que é o director do Centro de Formación de Profesores, de Recursos da Xunta de Galicia, non? Digo unha cousa, hoxe estamos aquí para que eles aprendan, pero neste caso, vos que sodes formadores, tamén estades aprendendo do que están facendo os rapaces. Temas de patrimonio, de cultura, de tradicións, así que unha parte entendo que tamén disfrutades nese sentido desde o Centro de Formación. Hola, bo día a todos e a todas. En resposta á pregunta, efectivamente, é dicir, o fin dun centro de formación e recursos como o noso, pois é achegar e dar resposta ás necesidades dos centros, ás necesidades do profesorado, por suposto, pero evidentemente a necesidade da comunidade educativa. Cando falamos de comunidade educativa, a base e o elemento núcleo dunha comunidade educativa son os que están aquí. Os rapaces e rapazas son os protagonistas. Un programa como este, unha xornada como esta, se planificou para que forades protagonistas. Por certo, que tal o estades pasando? Seguro que ben? Para min é un prazer poder estar en Callón, é un prazer poder estar na Laracha, é un prazer poder estar co vos alcalde e con algunhas persoas que están aquí acompañándovos. Algúns dos vosos profesores son vos amigos meus, compañeiros meus, e eu fai moitos anos, seguramente que ao mellor con algún dos vosos pais, nais ou incluso avó, seguro que coincidín, porque eu fui un mestre aquí en Laracha. Eu fui mestre en Montemayor, nunha escoliña pequena, durante 14 anos. Xa choveu moito dende aquela, pero o aprecio e o cariño que teño hacia o voso pobo, hacia a vosa vila, é moito, pois este é unha pequena homenaxe que tamén lle quero dedicar. Pero, como dicía Adrián, os protagonistas sodes vos. É unha xornada para que podades amosarnos os maiores, os invitados, sobre todo. Sabedes que isto está emitíndose por streaming, é dicir, está vendo moita xente do norte de Portugal, vos están vendo, vos están seguindo, moita xente de todo Galicia,
moitos outros rapaces e rapazas como vosotros, polo tanto, é a festa da radio. A radio é un elemento fundamental no mundo escolar, é un recurso moi, moi importante. Así que, a parte de radio, tamén a cultura, que podades amosar, que podades ver, que podades visitar, pois moitos sitios dos que temos moito que aprender, dos nosos antepasados, das nosas tradicións. Así que, polo tanto, recordade, como decía Laura, nosa xefa de servicio, o crecemento e o vosso desenvolvemento é que podades ir facéndovos maiores de unha forma integral, dunha forma sana, dunha boa forma, aprendendo e disfrutando. Na escola temos que ir para esas dúas cosas, para aprender, moi importante, pero para estar a gusto tamén. Por lo tanto, que teñades unha boa xornada e que todos a recordedes durante moito tempo. Disfrutade e pasade moi ben. Moitas grazas. Pois moitas gracias a José Manuel López Varela, alcalde de Laracha, Laura Fidalgo, a xefa de Servicio de Programas de Educación, e a Emilio Veiga, que é o director do Centro de Formación do Profesorado. E imos deixar este sitio libre para os seguintes, que están preparadiños aquí unha parte deles. Imos abandonar por esta zona o escenario e presentamos ao IES Eduardo Pondal de Ponteceso, cun programa que se chama Versos de ida volta a Regueifa. Conta con entrevista e con actuación musical. Así que, se vos parece, ese aplausiño forte para o IES Eduardo Pondal de Ponteceso. Adiante, vos. Bos días a todos e a todas desde Caión. Somos Ponte na Onda Radio do Instituto IES Eduardo Pondal de Ponteceso e hoxe queremos colaborar con esta iniciativa de Ponte nas Ondas, aportando a nosa investigación sobre a regueifa. Aquí no micrófono, Dani, acompañado por Aila. Claro que sí, Dani. Este ano, o alumnado de primeiro da ESO está a coñecer o mundo da regueifa. E no programa de hoxe, a palabra improvisada cobrará vida. Para que saiban os nosos ointes, imos falar dunha tradición galega que ven de anos atrás e coñeceremos a súa orixe e como permaneceu co paso dos anos. E ti sabías, Dani, que a regueifa non só é palabra improvisada? E logo que máis é? Pois a regueifa non só se canta, tamén se baila, se celebra e se comparte. E ata se come. Como dis? Que se come? Sí, sí, porque aínda que normalmente falamos da regueifa como a arte de improvisar versos rimados, un duelo de palabra de tranque e moito humor, a regueifa tamén é un pan redondo que se come nas festas e que se baila con el na cabeza. Carai, cantas cousas imos aprender? Veña, pasiño a pasiño. Para comezar, falaremos de que é a regueifa, de onde ven, como se interpreta e a saúde da regueifa hoxe en día. E para aprender sobre todo isto, que mellor que da voz dos propios protagonistas, dos expertos e dos principiantes. Como expertos, contamos coa presencia dos regueifeiros de Xornes. Bo día, Suso, e bo día, Antonio. E na banda dos principiantes temos a Katia e Sabela. Son estudantes de primeiro da ESO que este ano están a aprender a regueifar e veñen con moitas ganas de demostrar o que saben. Un aplauso para todos eles. A continuación, damos paso a Uxía e Daniela, que os van entrevistar. Bo día, regueifeiros. Gustaríanos saber como chegachedes vos a regueifa? Foi algo da familia, herdado ou da escola, por exemplo, das festas? Bueno, no meu caso tiña un tío que xa cantaba regueifa, que morreu moi novo. Entón, en todas as celebracións, comidas familiares e demais que había, pois meu tío sempre botaba unhas coplas, aunque tovera el sol, e sempre lle gustaba botar unhas coplas. Entonces eu, na miña mente, dicía, bueno, pois, contestolle. Por suposto que estaba calado, claro, pois non me atrevía a decirlle nin a... Pero foime metendo ese gusanillo, pois alá aos meus 17, 18 anos, pois xa empecé así, non en plan profesional, porque non somos profesionales, pero vamos, a subirme de cara a un público. Bueno, pois eu no meu caso non tuven familia que regueifara, que eu sepa, pero a mí xa desde rapaz me levaba moita idea facer coplas, xa de bastante novo.
E despois surgía que, cando xa era un pouquiño máis mociño, que salíamos por aí ao cine, e algúns sitios por aí, nas xuntanzas, nas festas, tamén, como di Suso, pois sempre había algún que botaban algunhas coplas, e bueno, eu empezaba ya a contestar. E así, nas tabernas, tomando algo, e íbamos coplando, e bueno, nada nace aprendido, pero unha vez que che leva a idea, porque ten que levar a idea e ter a capacidade das rimas. E despois vas practicando, ao largo da vida vas practicando, e sempre te vas superando, claro. E iso é máis ou menos o que a miña versión do que é a regueifa. E agora, para que todos o saibamos, podedes explicarnos en que consiste isto de regueifar? Bueno, regueifar consiste, primeiro hai que facer coplas de 4 versos que rima o segundo e o cuarto, primeiro e terceiro son libres, e trátase de que entre dous cantadores, dous rivales, levan un tema, cada un dá a súa versión, métense un co outro, métense temas de actualidade, co público, é dicir, a xente que sepa que o que estás facendo é improvisar simplemente. Non se trata de guións nin de nada parecido. Nós chegamos a un sitio, poñémonos a cantar, se alguén nos dice, home, pois mira, o noso alcalde non nos fai aquela pista, moi ben, pois un ponse a favor do alcalde, outro ponse en contra, que non conocemos o alcalde de nada, pero bueno, o alcalde gustan as que lle van a favor, non lle gustan tantas outras, como é normal, e así se desarrolla unha regueifa, non hai nada que levemos feito, que levemos un guión, é pura improvisación. Sí, exactamente. A regueifa é eso, como ben dixo Suso, son rimas improvisadas de 4 versos que hasta que sacar no momento. Outra cousa que quero decir e recalcar é que podemos ser moi amigos na taberna, nas festas e por aí, pero encima do escenario os regueifeiros olvidamos que somos amigos, somos contrarios un ao outro. Entonces, porque, claro, se o compañeiro xe tira da chaqueta, normalmente tens que defender a túa chaqueta, non lle vas a deixar quitar. Como sempre, a regueifa, sempre había un premio, unha muñeca e todo eso, pois, caramba, todo o mundo quería levar a muñeca, ser o campeón. Entonces había que dar leña, estaque, cantando incluso moitas horas, que era como se facía antes. Moitas grazas. E agora gustaríanos saber que é o que máis vos engancha a vos da improvisación, que é o que máis vos gusta da idea. Bueno, o que máis nos gusta da improvisación é eso, é a improvisación en sí. Somos improvisadores, non somos poetas, non... A raíz da regueifa ben, bueno, de moi antigo, de moita o que se falaba da boda, o que se baila, pero sempre a raíz foi a improvisación. Isto vai progresando, co tempo irá progresando, ojalá se veña xente nova, e vai ser o mismo. Podémoslo disfrazar con tonadas distintas, con outra maneira, acompañados de instrumento musical, todo o que queirades, pero improvisación. Se esa palabra se perde, perdeuse a regueifa, eso está claro. Sí, exactamente. Para min, a regueifa sempre me gustou facela, e depois como é competitiva, porque normalmente agora podemos cantar a 2, pero antes cantabas da 4 ou da 6, e todo o mundo quería ser o campeón. Entón, o que destaco eu da regueifa, na improvisación, é que cando xa estás un pouquiño quente, que estás co compañeiro rivalizando con el, é a rapidez. Ser rápido, porque canto máis rápido seas, vas a deixar moi pouquiño tempo a outro a reaccionar. E iso é moi importante. Na regueifa, o que é a regueifa de Bergantiños. Despois, claro, hai outras como veñen agora, que a nova regueifa, que co la, e co tiroriro, bueno, pero iso xa tes moita capacidade, moito tempo para reaccionar. Pero a rapidez é moi importante. E agora que falachides deso da rapidez mental, que é máis importante diso? Bueno, o conocemento da tradición ou eso da rapidez mental?
Mira, a rapidez, claro, é a base, é dicir, o compañeiro está botando unha copla, ti velo vir. Entón, ti estás buscando o cuarto verso, que é o que lle vas contestar, e empeza a copla, buscas un segundo que che rime co cuarto, e o cuarto é o que lle vas dar, o que vai facer gracia. Esa é a esencia. Despois, mirámoslo de... A ver, nós temos ido a certames por aí, a festivales, con xente do País Vasco, con xente de Mallorca, con cataláns, con andaluces. En cada sitio, é o que vos dicía antes, en cada sitio é distinto. A copla. Claro, vais cantar os andaluces ou os cubanos, eso é unha maravilla, só oílos cantar. Pero, o que vos dicía, o final sempre é o mesmo, improvisando. Da maneira que queiras, pero improvisando. E máis aquí é unha cousa que ao mellor non é fácil de entender. En calquer, por exemplo, deporte, o que é superior, normalmente ganalle ao pequeno. Claro, o pequeno desearía xogar sempre co do seu nivel, nunca co superior. Pois na regueifa é ao revés. Na regueifa se o compañeiro é bo, vai-te facer a ti bo, porque vai a tirar por ti. Se o compañeiro é máis mediano, pois ti vas quedar tamén mediano. Que iso non é moi fácil de entender, pero é así. Bueno, pois sí, como di Suso, que se o compañeiro é bo, neste caso o contrincante é bo, pois tamén te vai a facer ti bo, porque te vai a levar a un campo de ti tamén quererte superar. Superar, ser sempre, por así decirlo, ser sempre, a ver se quedo por mellor, por ganador. Entón, moitas veces cando se está regueifando, iso apréndese, volvo a decir, ao largo da vida, porque ao mellor o compañeiro enganchouche un tema que te está mallando, e diste, entón tens que ter a capacidade de saber levar ti ao teu camiño, cambiarlle o tema, leválo ao teu camiño, porque hai moitas cousas, e claro, enganchou, por exemplo, empezouche a despirte pola cabeza e acaba polos pés. Entón te dis, non, antes que me chegues aos pés, vou intentar despirte eu, empezarche polos pés e acabarse pola cabeza, por exemplo. Eso é moi importante. Moi ben, agora mencionachedes fai pouco que existen diferentes estilos de regueifas. Poderíanos elaborar un pouco sobre estes estilos? Vamos a ver, mira, por exemplo, o País Vasco, os versolaris. O País Vasco está tan... De feito, faise nas escolas, hai escolas de versolaris. Chegaron, cando chegan as finales dos campeonatos, chegaron a encher o estadio de Real Sociedad. Imaginadvos eso, que sería en Galicia. O forte que está eso aí. Bueno, pois o versolari ten unha maneira que ao mellor pa nós non sería... Cantan en décimas, non son de 4, son de 10 versos. E aparte deso, o versolari bota unha copla e o outro empeza a dar voltas polo escenario pensando que vai contestar. Vos imaginadvos que nos facemos eso. Pero é que eso ali está ben visto, porque é a costume. Despois, por exemplo, os portugueses. Pois os portugueses xa acompañan coa concertina ou con guitarra. É outra maneira de facelo. Os andaluces o mismo, tamén normalmente acompañan con música. Quero dicir que en calquer sitio que se faga de maneira distinta, pero todo ven sendo o mismo. Claro, imaginadvos un festival que estamos os andaluces, que nos pasou en Madrid, os andaluces, os vascos e nós. Os vascos que nos entende. Tiñan un traductor, claro, eso perde a esencia, perdese, entonces non queda bonito. Pero a maneira de facelo deles é distinta da nosa, pero, aunque a esencia é a mesma, aquí non gustaría. E ao mellor noso non gusta ali, claro. Pero a cousa é a mesma. E claro, falar de encher un campo de fútbol de público para ver unha final de versolaris, eso en Galicia eu xa me quedará pouco, pero creo que non verei nunca. Pois sí, a verdade é que cada sitio, cada zona ten a súa maneira de improvisar e de regueifar. Nós vamos sempre a tirar polo noso, a decir, bueno, pois nós somos a regueifa de Bergantiños. Eu teño o meu estilo, a miña tonada, de autémola, de cantar a regueifa de aquí de Bergantiños, e non me gusta disfrazala con outra tonada, empezar con outra tonada, que sí que o podemos facer, pero
A mí gusta-me a tonada da regueifa de Bergantiños. A rapidez e a tonada que temos que foi de toda a vida a regueifa de Bergantiños. Despois, cada un, pois mira, vas por aí, como dicía Sus, son das luces, que si os canarios, que si os cubanos, que teñen o seu estilo de facelo. Pero, bueno, con o tema da impercepción, polo que se ve, casi asiste en todo o mundo. Desde hai moitos e moitos anos, sabe? E agora, cambiando de interés. Sabedes cando puido comezar esta tradición a empezar a improvisar versos, tal? Bueno, eu creo que exacto non se sabe. Unha cousa é que houbera improvisadores, que houbera regueifeiros, ao mellor xa no século XVIII. E outra cousa é cando a regueifa pasou ás bodas, que aí xa se empezou a facer como competición. Despois das bodas pasouse o que nós lle chamamos o camarín, o escenario. Pero eso foi paso a paso. Cando empezou, bueno, aí máis ou menos de últimos do primeiro do siglo XX, quizá, incluso do finales do XIX, que se sepa de competir. Ahora, despois de existir improvisadores, eso non se sabe, saber de cando ven eso. Sí, a verdade é que non hai unha fecha que digamos, pois empezou o siglo pasado, eso eu o que teño sempre entendido da xente maior, que agora xa non está, que eso empezou máis ben polas bodas, como lete de pan, nas fiadas, que antes as diversións que había era de facer xuntanzas da parroquia, con a fiada, con bailes de gaita gallega, de pandeiretas, facían esas festas polas casas, nas aldeas e por aí. Por eso que, bueno, e a regueifa, volvo a decir que sempre tuvo que eran nas bodas. Bueno, había tema, porque sempre había temas, trapos sucios na parroquia, había cousas, entonces por aí xa daba moito margen de regueifar e de facer cousas. Ou un veciño ou outro que lle cambiou un marco, ou que lle fixo calquera historia, pois xa salía a reducir nas regueifas. Moi ben. Por que credes que aínda sigue a regueifa tan presente no século XXI? Bueno, afortunadamente, desde hai 10 ou 12 anos para aquí, isto resurxiu a nivel Galicia. Eu sempre falo ben deles, que é a Asociación Baladares de Vigo, que foi a que tratou de levantar isto, de buscar a maneira, de facer obradoiros, de ir aos colexios, de mover un pouco isto. Porque houve un momento que a regueifa en Galicia consistía en que estábamos 2 ou 3 en Bergantiños e para de contar. Non había nadie. A veces dicían, queríamos facer unha actuación desto. Pois non temos quen. Porque un mellor estaba traballando nun sitio e non se podía facer. Houve ese lapsus e a partir de aí que se empezou con isto do Baladares, empezou a traer festivales, traer xente de fora, enseñar o que é. O salto ao colexo, o salto a obradoiros, eso xa foi eu supoño. Penso que aquí de todos os que estades aquí habrá 4 ou 5 regueifeiras, porque tu veste xa con lupen, con clases, tal, e creo que non quedaremos mal, non digo. Estamos no berce de Bergantiños, está máis eu mirado nos pa pinta. Non vamos durar sempre, nin falta fai. E iso é, gracias a iso, hoxe creo que goza de moi boa saúde. Xa te digo, falando de 15, de 16 anos atrás. Hoxe, afortunadamente, hai máis xente que o fai, así medio, non digamos profesional, que non somos profesionales, pero de cara ao público, seguimos 7 ou 8 en Galicia, non hai máis. Pero, bueno, vai vindo xente detrás, vai salindo xente. Afortunadamente, creo que non se perde, que estuvo moi a punto. Pois sí, eu penso que coa regueifa, como ven xa de moi antigo, penso que a regueifa, aínda agora no siglo XXI, vai a estar sempre de moda. E máis, penso que a cada paso van salindo máis regueifeiros
pois, polas distintas provincias. Por exemplo, eu acórdome cando empecé a cantar regueifa que en Pontevedra, tuve en Pontevedra, Ourense, Lugo e por aí, non coñecían a regueifa de Bergantiños, non había pouca xente que regueifara, sin embargo, agora sí están salindo en regueifeiros en Pontevedra e todo iso. De que se trata? Trátase que nós, os máis maiores, como di Suso, non vamos a adorar sempre, pero vámosla transmitindo a vos que sodes o futuro e que sodes os que tendes que seguir coa regueifa e levando sempre adiante. Eso é moi certo. Claro. E que pensades desto que se está recuperando, de que a regueifa está crecendo máis, e de como credes que se está levando a recuperación? Bueno, aparte do que dixen antes de Obradoiros e demais, a regueifa hai outra cousa que foi moi importante, que é a incorporación da muller. Antes a regueifa, na historia da regueifa, houve unha tal Leonarda de Tallo, a principios do siglo XX, que foi a única muller que se conoce que cantara regueifa, non houve nunca ninguna máis. Fai eso, cando agora que saliu, pois, saliu Lupe, saliu Jéssica, saliu unha rapaza máis que hai por aí, por Vigo, por aí. A incorporación da muller tamén é moi importante, porque abre moito o que é o espacio da regueifa. Antes, xa vos digo, era solo homes, machista, eso era criminal. Hoxe non, hoxe, afortunadamente, que a incorporación da muller foi un éxito. Bueno, pois sí, como di Suso, antes mulleres cantando regueifa non había, non? Houve esa muller en Tallo que diz que era moi boa, eu ainda lle oín algún dos vellos que xa non están, dixo que prefiero cantar con 4 ou 5 homens e non con unha muller, dicía, xa mo dito el. Bueno, como este conto da regueifa, como é un pouquiño desafiante, sempre foi un pouquiño máis ben cousa de homens, as mulleres non se querían meter moito neso. Eso non quer dicir que houbera mulleres que improvisaran de maravilla, pero non se metían ao público con eso. E nada máis. Entonces, esperemos que máis que recuperala, que está máis que recuperada, seguir coa tradición, que volvo a repetir o mismo, que seguir coa tradición e agora, pois mira, podese cantar entre mulleres con homes, rapazas con rapazas, bueno, se pode improvisar indistintamente se é home ou se é muller. Moi ben, alegrarnos moito que as mulleres mesmo teñan máis parte na regueifa. Ahora queremos saber un pouco de como se integra o baile na regueifa. Bueno, eu aí non o teño moi claro, porque a verdade é que eso para min é unha novedade. Ojalá eso pues, se asocie ben e quede bonito, pero para min casi é como é para vos. É unha novedade porque nunca o vin, entón, a partir de que o vexe poderei opinar, pero non sei, eu supoño que quedará ben, porque non? É un aliciente máis. Todo o que sea aliciente, todo o que sea novo, pois de maravilla, pero se triunfa ou non sei. Sí, ademais, agora estáse facendo moito a nova regueifa, volvo a decir, a nova regueifa que xa se fai con música, con acordeón, xa se fai con notas musicales, acordeón, pandeireta, con gaita gallega incluso, e, bueno, se pode facer con música. E xa digo, nese caso, é moito máis fácil porque van ao ritmo da música e iso vai todo moito máis lento, entón tens moito máis tempo para reaccionar e acoplar, a improvisar. Por eso, no futuro, supoño que será máis ben xa así, de facelo con música, con distintas tonadas, pero bueno, eu insisto en que o que é a regueifa de Bergantiños, que non se perdera, esa tonada que temos que non se perdera, pero bueno, xa se verá. Genial, pois con todo isto que nos estades a ensinar, agora só queda que nos fagades unha demostración desta arte. Animades vos?
Vou contarvos unha cousa, porque eu xa pasei de mozo, po mirades e rapaces, talle doendo o pescozo. O pan xa o trouxeron, enténdeme esta razón, pa comelo bocadillo faille falta un xamón. Levamos aquí un pouco, porque isto clama a Dios. Donde vai esa xuventud que viña a cantar con nós? A xuventud tá aquí, non quero ser dos primeiros, pero vamos ter competencia, van salir regueifeiros. Vou vos contar unha cousa, que de momento non estou morto, pero eu bailar nun bailo que xa non me vai o corpo. Ai, xa non lle vai o corpo, home, por Nostro Señore. Cando era máis novo nunca foi bailadore. Tendes que nos perdonare, vou volo contar agora, pero tá aí galloso e xa nos está botando fora. Pois daquela vou parar, non o debía dicir. Moitas gracias, mois nenos, por nas aquí a aplaudir. Imos cantar a modiño, porque non sabemos falar, curcurrimos noso cantando, é moi malo de levar. Non é malo de levar, non vou quitar a chaqueta. Mira que ben o fan tocando na pandeireta. Estou me fijando nelas, na miña vida é tal bin, pero co xeito que lle dan, bailan ben mellor que a min. Elas traen aprendido, díxeno pola mañán, que non peguen moitos brincos, que igual lle cae o pan. Non hai que preocuparse, que non salimos da cera, a máis como o meu compañeiro, case que o fai calquera. Cando elas terminen, porque Dios me dou así, cando acaben de bailar, empezamos eu máis ti. Que letate tranquilo, que non levo mal a vida, porque me peso o bandullo e sento-me enseguida. Mas vas ter un problema, non te quero engañar. Si queres bailar ben, has de ter que descalzar. Estou mirando pa estes nenos, que desde aquí os vemos, e me dando de conta, non saben o que facemos, verdad? Pois claro que o saben, este é o meu compañeiro,
Eu quería ver se había algún que salira regueifeiro. Vos levade unha base, vou vos a contar un conto. Eu que fago é regueifa e Antonio fai o tonto. Eso sí que é verdad, son nato da miña terra. Podedes subir para arriba como el fai no calquera. Esta é a despedida, non sabe lo que pasou. Aunque temos contentos, o noso tempo acabou. Pois daquela xa acabou, aunque me coste traballo. Non vos rompemos máis a cabeza, Antonio arranca para Carballo. Moitas gracias. Gracias. Gracias, mocedad. Moi ben. Presentador. Moucho laroucho detrás do penedo, sai dai que non che teño medo. Eu vin, estar o moucho laroucho agarrado, larado da redor. Agarrouse, larouse o meu vestido lerido que nin siquer un botón deixou. Non vai ben, non vai ben, non vai ben, non vai ben. Non vai ben, non vai ben, a escopeta metida no tren. Eu ben vin, reverín, estar o moucho laroucho agarrado, larado da redor. Agarrouse,
cotovía. Meténdose o sol, acabouse o día. Costureirinha galega, tu estás a costurar. Lencinho de 3 pontas para nosso general. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais fizer roda, mais te quero, meu amor. Costureirinha galega, tu que estás a costurar uma camisa de renda para a dama que vai casar. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais fizer roda, mais te quero, meu amor. Costureirinha galega, tu estás a costurar. A
Pois damos agora a benvida ao seguinte centro de ensino participante neste Ponte das Ondas que facemos desde Callón. Vai ser o IES Isidro Parga Pondal de Carballo. O programa titúlase Latexo Carballés. Van rematar interpretando un maneo. Entrevistarán a un grandérrimo da música, da cultura, da ensinanza, como é tamén da radio, por suposto que sí, como é Xurxo Souto, e van a empezar cunha xota de Carballo. Imos co IES Isidro Parga Pondal de Carballo. Vernos como de María, nacida de un labrador. Ay, la lelo, ay, la lelo, ay, la lelo, ay, la lalo. Pero lleven la escopeta de a mi encubridora. Dijo que venía a la casa, que no le ve la señora. Ay, la lelo, ay, la lelo, ay, la lelo, ay, la lalo. Que me de subir alto, que no alto beso ven, beso Carballo de arriba, ama y la vea también. Ay, la lelo, ay, la lelo, ay, la lelo, ay, la lalo. Había que dar pasmado, unha cadela con pitos, unha jaliña ladrando. Ay, alelo, ay, alelo, ay, alelo, ay, alalo. Tamén bailada polo noso profesor Alberto e a nosa compañeira Adela. Bo día a todas e todos. Somos Rebolondas, a radio do IES Isidro Parga Pondal de Carballo. A miña compañeira na mesa é Lucía e eu son Mara. Hoxe, dende Callón, traemos a Ponte nas Ondas, un programa que fala da nosa terra, pero que fala da nosa terra dende o sentimento, que fala da nosa terra cunha mirada emocional, porque Carballo non é só un lugar no mapa, é unha terra que latexa. Carballo latexa nas súas rúas, na súa xente, latexa nas historias que se contan e nas que se transmiten de xeración en xeración. Moitas veces, ese latexo comeza na casa, nunha conversa cun avó, un recordo compartido, nunha historia que fala de outro tempo. Nós, como mozas e mozos que vivimos nesta terra, queremos preguntarnos que é o que fai latexar Carballo hoxe? Que papel ten a mocidade no latexo de Carballo? Seguirá Carballo a latexar do mesmo xeito no futuro? Para responder a estas preguntas, falamos cunha persoa que leva anos escoitando e facendo latexar a cultura galega, Xurxo Souto, que está cos nosos compañeiros Irene e Diego. Ola, como digan as nosas compañeiras, está hoxe connosco en Callón Xurxo Souto, profesor, músico e escritor, e tamén defensor e divulgador da cultura galega. Bos días, Xurxo, e grazas por achegarte hoxe a falar connosco. Bos días, moitas grazas a vos, pero quería comezar con ese impulso de Carballo. Eu vou dicir Medre Carballo, e vos decides Medre, a ver se vos tamén, vale? 1, 2, 3, Medre Carballo! Medre! Hai que levantar os brazos, Medre Carballo! Medre! Medre Ponte nas Ondas! Medre! A primeira pregunta sería: se Carballo fose un corazón, como latexa? Que transmite esta terra? Pois latexa en clave de vida, de creatividade. Hai outros lugares que son que as persoas acudimos para contemplar os seus monumentos. Non, a alma de Carballo é a xente, e nomeadamente a xente nova. E isto ven dende moi atrás, porque xa sabedes o famoso Alala de Carballo. Non o sabedes? Veña, Bergantiños ten a sona, Bergantiños sona ten, Bergantiños ten a sona de cantar e bailar ben. E a capital de Bergantiños, Carballo. Vende moi atrás. Crees que a mocidade mantén ese latexo, esa identidade de Carballo? Por suposto, a xente nova, eu traballo nun instituto, no Isidro Parga Pondal, e todo o que hai no instituto é música.
Damos, Diego. Veña, 1, 2, 3, si. E si, esas palmas. Isidro Parga Pondal, hey. Sabio do reino mineral, ei. Pousaches no teu talento no seminario de estudos galegos. Medre o teu atrevemento, Parga Pondal, medre o teu atrevemento. Parga Pondal. Non ves, o latexo está na xente nova. Sodes todo música, sodes todo creatividade. A quen lle paso o micro agora? Que tradicións ou costumes crees que nunca deberían perderse? Ninguna tradición, ningún costume debería perderse, porque a única forma de ser cosmopolitas, de ser cidadáns do mundo, é comezar por aprender o que temos próximo, cercano, os nomes e os dos lugares, pois as grandes celebracións. Pero en Carballo, en a contorna, o que nunca se debe perder, insisto, son monotemático, é a música. Sabedes que a música galega contemporánea, o que se entende como música tradicional, naceu en Carballo, naceu en Sofán. Sabedes iso? Bueno contar, sí, hai un gran bailador chamado Quique Peón, de Xacarandaina, que tiña unhas coreografías que aprendeu dos seus maiores, pero ele pensaba que a música galega tiña que ser outra cousa. E entón, unha vez parou por Sofán e unha señora cantoulle: pola manga da camisa, esas palmas, pola manga da camisa correa un fero piollo, pola manga da camisa corría un fero piollo, e a pra Serra Morena levaba un parche nun ollo. E aí foi onde dixo, hai outra música. E logo a súa irmá, que se chama Mercedes Peón, unha vez de pequeniña foi a Imende, tamén no concello de Carballo, escoitou tocar unhas señoras e dicía que non as entendía, que lle parecía que facían música africana. E que estaban cantando? Esa música das panderetiras que logo todos reivindicamos. Veña, esas palmas. 1, 2, 3. Imende que ten a sona, imende que a sona ten, imende que ten a sona de bailar e cantar ben. Por certo, que hai unha estrofa referida a Callón. Estamos en tempo, podo cantala? Pois vai, esas palmas, 1, 2, 3. Se Callón tivera muelles, como ten embarcaciones, nin Galicia nin La Habana habían poder con Callone. Ai la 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 la, hey, a la la, esas palmas forte. Ai la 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 la, ai la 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 la. Somos un pobo de artistas e a mellor tradición é a música. Mirad, a música galega contemporánea está nun momento de esplendor, pero aliméntase de que? De quen se alimenta? Mondras, tanxugueiras. Das cancións tradicionais das señoras maiores daqui, da zona de Carballo, de todo Bergantiños. Esas señoras que eran invisibles, que non existían para a música galega e que agora son un referente fundamental de creatividade. Cambiando un pouco de tema e aproveitando a túa presenza no programa, que nos facerche algunha pregunta como un dos referentes do Bravú. Podemos pensar que o Bravú tamén foi un latexo. Que significou? Claro, naquele momento, falamos nos anos 90, xa choveu, había moita repugnancia. Sí, no mundo da música. Por exemplo, decían que en galego non se podía cantar rock and roll. Que o rock and roll había que cantarlo en inglés, en castellano con dificultade, e en galego era imposible. Eso non se pode, non se pode. Bueno, pois uns rapaces de barrio, son da Coruña, de Monte Alto, os meus pais viñeran da aldea, decidimos poñer en valor as músicas que tiñamos no seu contorna. Logo descubrimos que por Galiza adiante había outros conxuntos que tamén facían rock en galego, e foi maravilloso. De onde partíamos? Das cancións tradicionais. Sigo pedindo palmas, por favor. Mirade, fixemos unha canción que era unha copla tradicional que lle cambiamos simplemente a melodía, decía así. 1, 2, 3, si. Non chasquero, non chasquero, rabizas do teu navale. Non chasquero, que me poden facer male. Foi un pequeno éxito. Nos barrios de Santiago estaban toda a noite poñendo esa música. Logo xuntámonos en Chantada nunha aldea, representantes deses grupos, decidimos inventar unha palabra para a nosa música, porque naquele momento falaban de rock rural, que era algo bastante pouco imaginativo. Entón alguén dixo, Bravú. Sabes o que é o Bravú? Non o sabes? É o bravío, é o cheiro da carne do monte, da carne sin castrar. Entón queremos fazer música do noso tempo co cheiro de onde somos. Xuntámonos 4 rapaces, e tamén algunhas rapazas, e houve grupos bravús, antibravús, naceu unha revolución, foi maravilloso, polo tanto hai que seguir creando. Crees que na música galega actual existe algún movimento parecido?
estou atando aquí os amallos. Claro que sí, xa acabo de dicilo. A música galega está nun momento de revolución absoluta, en clave de elegancia e de estética. E vemos grupos como de Ninjures, como se dixe Mondra, Tanxugueiras, Fillos de Casandra, que son un paso máis cara adiante con respecto ao que facíamos nós, porque non só fan música do noso tempo, senón que fan música tomando os referentes da xente maior. Porque hai que pensar unha cousa, nós, cualquier músico pode interpretar jazz ou pode interpretar música francesa, pero que ocorre? Cando facemos música galega, somos as mellores e os mellores do mundo. E que bonito que este pequeno país da fin do mundo, Galicia, neste momento, estea producindo creatividade que poda emocionar a unha persoa en Tasmania ou na India. A ver, imos parar todos. Hai que dicir, somos un pobo de artistas. 1, 2, 3, somos un pobo de artistas. Preparaste pouco. 1, 2, 3, somos un pobo de artistas. Bueno, xa falamos da mocidade, pero que papel pode ter a xente nova na cultura? A cultura é a xente nova. A cultura avanza porque hai xente nova. Vos xa estudades na historia da arte. Primeiro era románico, depois chegou o gótico. Ben, pois agora hai unha estética que nos está gustando moito a nós, pero pronto chegará unha nova estética que deixe inventar vos e que vai ser maravilloso. Hoxe é un día bonito, é un día de talento, táme facendo unha entrevista, ai Diego Regueifeiro. Pois ti tes moita razón, o meu nome é vos Diego, e aquí é un orgullo entrevistar a un regueifeiro. Entrevistar a un regueifeiro, eu digo con paixón, nos cantamos en Carballo e cantamos en Caio. Medro talento. E xa para rematar, unha última pregunta. Sí. Que crees que non debería deixar de latexar nunca en Carballo? Son monotemático. O máis importante de Carballo non son nin as infraestructuras, nin os monumentos, nin pois os grandes festivais. O máis importante de Carballo sodes vós, o vosso talento. Mirade, quero falar deste tema brevemente. Moitos nos rompen a cabeza con que o galego está desaparecendo, está esmorecendo, cada vez se fala menos galego, non sei que. Pois eu digo todo o contrario. Existe unha cidade chamada Carballo. Cantos habitantes ten Carballo? 21.000 persoas onde o galego é a lingua absolutamente predominante. Carballo é o referente de futuro para a lingua galega. Carballo é un clamor! Pois moitísimas grazas novamente por achegar ata Caión e ser o noso convidado. Porque quería recuperar unha canción dos bardos de Ponteceso. Mira para a Xosé María Varela que dicía así: vou moi contento, vou para Carballo, vou lixeiro, estou desexando que a mociña que a min me espera me queira ben. Non a sabes, Xosé María? Despois iremos os dous xuntiños para bailar moi apretadiños e teremos o ceo máis preto das nosas mans. Última, esas palmas. Vou moi contento, vou para Carballo, vou lixeiro, estou desexando que a mociña que a min me espera me queira ben. Despois iremos os dous xuntiños para bailar moi apretadiños e teremos o ceo máis preto das nosas mans. Carballo, preto do ceo, Carballo, clamor. Moitísimas grazas. E agora volvemos á mesa coas nosas compañeiras Olivia e Iria. En directo para Ponte nas Ondas. Estamos seguras de que non será o último. Queremos dar as grazas a Ponte nas Ondas por ternos convidado a participar, o Concello da Laracha por ceder este espazo no que estamos e tamén a toda a xente que traballou para que todo saíse ben. Tamén moitas grazas aos nosos profesores por axudarnos e animarnos a facer radio, e ao Instituto e as nosas familias por facilitar a nosa participación. Somos Rebolondas, a radio do IES Isidro Parga Pondal de Carballo. E podes seguirnos nas nosas redes sociais, a nosa canle de iVox ou no YouTube do centro. Para rematar o programa, en agradecemento á Vila de Caión que nos acolleu hoxe, Iria, Uxía e Xurxo van nos interpretar o Maneo de Caión. Bailan novamente Adela e Alberto. Agardamos poder encontrarnos outra vez o vindeiro curso. Ata pronto. Boa melodía.
Sí, sí. Sí? Agora que veu a guerra, levaré los homes todos. Lévame ao meu queridinho, lévame a vista dos ollos. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lele, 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 la. Ding dong da la le la, la le la le la la le la, le la le la le la, la le la le la. No medio do mare suspiraba unha baleira. Ese suspiro dicía que ten amores ten pena. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lele, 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 la. Ding dong da la le la, la le la le la la le la. La le la le la, la le la le la. Porque te quiero y porque me da la gana y porque me sale dentro del corazón y del alma. Ay la lelo, ay la lelo, ay la lele, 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 la. Ding dong da la le la, la le la la le la, le la le la le la, le la le la. Vou vos dar a despedida, mas non é pra marchare. Vai rematar o maneo e a muineira comezare. Ai la lelo, ai la lelo, ai a lele, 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 la. Ding da la le la, la le la le la la le la, le la le la le la, la le la le la la le la. Ding dong da la le la, la le la le la la le la, le la le la le la, la le la le la la le la. Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Saludo de Manu Chao y de Radio Bemba a toda mocedade de que fai Pontes nas Ondas. La educación es la base del futuro. El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Temos unha ponte unindo os dous países e levámonos moi ben con eles. Hola, son Uxía. Longa vida a Ponte nas Ondas. Un bico. Hola, somos Milladoiro e estamos con todos vós en Ponte nas Ondas. Un saúdo moi agarimoso a todos os rapadrigos e raparigas do mundo. Son Mercedes Peón e con todo o meu agarimo, un bico moi forte.
año La Ventana, saben ustedes que se suma a un experimento radiofónico muy interesante, el que nos propone Ponte nas Ondas. A comunicação é nosso maior vínculo hoje. Beijo para os amigos do projeto Ponte nas Ondas. Daniela Mercury. Bom dia para todos os nossos ouvintes em direto da rádio. Eu estava na peneira, eu estava peneirando, eu estava no namoro. Eu estava peneirando, eu estava no namoro, eu estava namorando. Galiza e Portugal, un poder tan bonito que mete medo. Um abraço grande para todos os que atravessam esta ponte nas ondas. Do vosso Sérgio Coutinho. Aqui quem está falando é Lenin. A ponte nas ondas. A ponte que atravessa o Atlântico, que nos traz as vozes ancestrais, as vozes da amizade, o abraço dos irmãos. Bem-vindos à Ponte nas Ondas. A ponte que nos leva a ti. Como é que faz pra lavar a roupa? Como é que faz pra raiar o dia? Esse lugar é uma maravilha, mas como é que faz pra sair da ilha? Como é que faz pra sair da ilha? Como é que faz pra lavar a roupa? Vai na fonte, vai na fonte. Como é que faz pra raiar o dia? No horizonte, no horizonte. Esse lugar é uma maravilha, mas como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. Como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte. A ponte não é de concreto, não é de ferro, não é de cimento. A ponte é até onde vai o meu pensamento. A ponte não é para ir nem pra voltar. A ponte é somente atravessar, caminhar sobre as águas desse momento. A ponte não é para ir nem pra voltar. A ponte é somente atravessar, caminhar sobre as águas desse momento. A ponte. E como é que faz pra lavar a roupa? Vai na ponte, vai na ponte. Como é que faz pra raiar o dia? No horizonte, no horizonte. E esse lugar é uma maravilha, mas como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. E como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte. A ponte não tem que sair do lugar. A ponte pra onde quiser. A ponte é o abraço do braço, tomar com a mão da maré. A ponte não é para ir nem pra voltar. A ponte é somente atravessar, caminhar sobre as águas desse momento. A ponte não é para ir nem pra voltar. A ponte é somente atravessar, caminhar sobre as águas desse momento. A ponte. E como é que faz pra lavar a roupa? Vai na fonte, vai na fonte. E como é que faz pra raiar o dia? No horizonte, no horizonte. E esse lugar é uma maravilha, mas como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. E como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. E como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. E como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte.
faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. Como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. E como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. E como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. E agora un tesouro, unha xoia. A primeira gravação feita especialmente para a nossa jornada radiofónica. O primeiro par, galego-português, o Chia e João Afonso cantando Zeca. Chégate a mi Maruxa, chégate bem moreninha, chégate bem moreninha. Quero me casar contigo. Pois é o momento para regresar ao Concello de Ponteceso. O CEIP As Forcadas vai traer a Ponte nas Ondas aquí a Callón a historia e vida de Corme, con entrevistas moi especiais e actuacións artísticas. A primeira, xa para comenzar, imos disfrutala con estas cantareiras e cantareiros do CEIP As Forcadas de Ponteceso. Adiante, compañeiros. para celebrar o patrimonio cultural galego-portugués. E nós tamén queremos poñer o noso grande area, abrindo a participación do noso centro, o CEIP As Forcadas. Durante o programa de hoxe imos ter espazos de tradicións, música e información que os permitan coñecer un pouco máis o lugar onde vivimos, Corme. E, por suposto, tamén teremos unha entrevista que nos axudará a coñecer mellor a nosa historia. Porque a radio é isto, escoitar, compartir e descubrir. E para comezar, temos connosco unhas persoas que saben moito sobre Corme e que seguro nos van a contar historias interesantes. Imos darlle xa a benvida e comezar coa entrevista. Moitas grazas por acompañarnos hoxe en Ponte nas Ondas. E nós seguimos no noso programa especial de Ponte nas Ondas. E agora temos con nós 4 convidados moi especiais que coñecen moitas historias da nosa Costa da Morte e
sobre todo a da famosa Pedra da Serpe de Corme. Benvidos ao programa. Moitas grazas, encántame estar aquí con vos e compartir algunhas historias desta vila mariñeira tan chea de lendas. Para empezar, podedes contarnos que é a Pedra da Serpe e por que tan coñecida? Claro, a Pedra da Serpe é unha escultura moi antiga que está en Corme. Ten gravada unha serpe enorme e dice que representa unha lenda moi bella. Hai quen conta que antigamente había unha serpe xigante pola zona que asustaba aos mariñeiros e a xente, pero un día foi vencida por un heroe ou por un santo. Non está claro, e para lembralo quedou esa figura gravada ca Pedra da Serpe. Que interesante, coñece tamén historias do mar de Corme. Moitas. O roncudo, por exemplo, é famoso polos seus percebes, pero tamén polas ondas e polo perigo que ás veces trae. E pasou algunha vez algo moi perigoso por ali? Pois sí, hai anos pasou algo que moita xente da vila aínda lembra. Un grupo de percebeiros saíu moi cedo pola mañá, cara as rochas, preto do roncudo. O mar estaba bravo, pero semellaba que se podía traballar. De súpeto, chegou unha onda enorme, máis grande do que se contaba para ese día. Que nervio! Que pasou entón? A onda bateu contra as rochas con tanta forza que arrastrou a varios percebeiros. Quedaban flotando preto da costa pero sen poder sair. Na vila enseguida saltaron as alarmas e moita xente baixou cara a costa para intentar axudar. Foron rescatalos con barcas? Intentaron. Algúns mariñeiros pensaron en achegarse coas súas barcas, pero o mar xa se puxera tan bravo que era moi perigoso, así que tiveron que esperar. E os minutos pasaban, e pasaban. Parecían horas e a xente miraba o mar con moita preocupación. Que nervios! Pois imaginade como estaban as familias, pero de repente escuitouse un ruído no ceo. Era o helicóptero de salvamento marítimo que viña voando sobre o roncudo. E poideron rescatalos? Sí, baixaron un rescatador cun cable e foron sacando un a un os percebeiros das rochas. Foi un momento moi emocionante, porque todos pensaban que sería moi difícil que sobrevivisen, pero ao final todos foron rescatados con vida. Que boa noticia, non sempre pasa iso, verdade? Non sempre. O mar do roncudo é moi perigoso, por iso hai que respeitalo moito. Cambiando un pouco de tema, como vivir en Corme? Pois é unha vila pequena, pero moi viva. A xente coñécese toda. Hai moita tradición mariñeira e tamén moitas festas. Que festas son as máis importantes? Hai varias moi coñecidas, por exemplo, o Entroido, que se celebra con disfraces, música e diversión polas rúas. Tamén temos algo moi curioso, celebramos o Ano Novo 2 veces. 2 veces? Como é iso? Sí, unha vez o 1 de xaneiro comentou os sitios e outra no verán, cando a xente volve ao pobo e se fai unha festa para repetir as badaladas e comer as uvas outra vez. ¡Qué divertido! E non podemos esquecer a festa do percebe, que homenaxea aos percebeiros e ao produto máis famoso do roncudo. A xente xúntase para comer, celebrar e agradecer o traballo da xente do mar. E tamén están as festas dos remedios, non? Exacto, as festas dos remedios son moi importantes para a vila. Hai procesións, música, verbenas e moita xente nas rúas. Pois parece un lugar con moita vida e con moita historia.
Sen dúbida. Corme e mar. Lendas, traballo, tamén festa e amizade. E tamén ten un cancionero e refranero propio, recollido polo investigador Xosé Ramón Fernández Osea, coñecido como Ben Xosé, publicado no ano 1951. Moitas grazas por contar estas historias tan interesantes. E nos seguimos no noso programa especial de Ponte nas Ondas. Non marchedes, que aínda temos máis cousas que compartir. Hai cousas na vida que un non pode explicar, só probar, e os percebes do roncudo son unha desas cousas. Porque sí, percebes hai en moitos sitios, pero como os de Corme, iso xa é outra historia. Eles medran agarrados a rochas do roncudo, onde o mar bate con tanta forza que parece que está enfadado co mundo. E canto máis bravo sea o mar, mellores saen os percebes. Claro que iso tamén é o seu mérito, porque para collelos hai que ser percebeiro. E ser percebeiro non é calquera cousa. Hai que madrugar, mirar o mar, coñecer as mareas e ter moito respecto polas ondas, porque ali, nas rochas, co auga salpicando por todas partes, é onde nace. E despois pasa o mellor momento, cando chega a mesa un prato de percebes, un pouco de auga quente e listo, porque cando algo tan bo non precisa máis. Primeiro míranse, porque teñen esa forma rara de pequenos dedos de mar. Despois, cóllense con moito cuidado e tíranse da pel. E dentro aparece sabor intenso, a mar, o océano e a salitre. E así, entendes todo, o traballo dos percebeiros, como a xente fala tanto do roncudo, e como os percebes de Corme son famosos en todas partes. Así que xa sabedes, se algún día iedes a Corme vos ofrecen percebes, non o dubidedes nin un segundo, estades probando os mellores percebes do mundo. E así chegamos ao final do noso programa especial de Ponte nas Ondas do Ceipas Forcadas. Foi un placer compartir con todas e todos vós este tempo de radio, falando da nosa cultura, das nosas historias e das curiosidades que forman parte da nosa terra. Queremos dar as grazas a todas as persoas que fixeron posible este programa, a organización, ao profesorado e, por suposto, a todos os compañeiros e compañeiras que participaron con tanta ilusión. Tamén mandamos un saúdo a todas as escolas e radios que hoxe están conectadas a través das ondas, celebrando xuntos esta xornada tan especial. Agardamos que disfrutedes tanto como nós preparando e realizando este programa. Seguide escoitando radio, seguide compartindo historias e, sobre todo, seguide mantendo viva a nosa lingua. Dende Ceipas Forcadas despedímonos cantando. Moitas grazas por estar ao outro lado. Ata pronto e que sigan as ondas. Levántate, Mayo, que tanto dices, pasó el invierno, y no nos sentiste. Cantemos un Mayo, repleto de flores, cantemos un Mayo, que somos de Corme. Este cantar
e non o sentiches. Cantemos un maio repleto de flores. Cantemos un maio que somos de Corme. Este cantar das forcadas soa na costa da morte, preto de montes e praias, preto da vila de Corme. Preto da vila de Corme. Boas historias de Corme, como a da pedra da serpe, biografía interesante, admirante, murei. Boas historias de Corme, do roncudo e de Percebes, un equipo campeón, orgullo da súa xente. Este cantar das forcadas soa na costa da morte, preto de montes e praias, preto da vila de Corme. Preto da vila de Corme. Este cantar das forcadas soa na costa da morte, preto de montes e praias, preto da vila de Corme. Este cantar das forcadas soa na costa da morte, preto de montes e praias, preto da vila de Corme. Este cantar das forcadas soa na costa da morte, preto de montes e praias, preto da vila de Corme. Caveiga por passo porteiro. Caveiga por passo, com espaço porteiro. E novamente as ondas levam-nos ao Brasil. No 10º aniversario de Ponte nas Ondas, alá polo 2004. Recebemos o Instituto Beradeiro do Sertão de Paraíba com as músicas do seu Nordeste. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra do Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra do Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Farinhada lá na Serra do Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra do Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. E seguimos navegando, chegamos às costas de Portugal. Ouvimos cantar os passarinhos e brincamos com Amélia Muja.
em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, piu, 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 piu. Já canto ao passarinho, já canto ao passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Tan, tan, tan. Já toca o tamborzinho, piu, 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 piu. Já canto ao passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Já toca a pandeireta, tan, tan, tan. Já toca o tamborzinho, piu, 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 piu. Já canto o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Tlim, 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 tlim. Já toca o bandolim, taca, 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 taca. Já toca a pandeireta, tan, tan, tan. Já toca o tamborzinho, piu, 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 piu. Já canto o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Sim, sim. Já toca o violino, lim, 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 lim. Já toca o bandolim, taca, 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 taca. Já toca a pandeireta, tum, tum, tum. Já toca o tamborzinho, piu, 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 piu. Já canta o passarinho. Na ponte sobre as ondas, estamos a chegar. Na ponte sobre as ondas, estamos a chegar. La, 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 la. Chegamos a cantar. Sim, sim. Lim, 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 lim. Taca, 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 taca. Tam, tam, tam. Piu, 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 piu. Estamos a chegar. La, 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 la. Chegamos a cantar. De São Salvador da Bahia, a maga Margareth Menezes retratou-nos nesta composição que nos leva de novo a navegar nas ondas. Portugaliza, de Margareth Menezes. Essa música eu faço em homenagem a esse projeto. É um barco que vai, um abraço que vem, navega no mar, ponte nas ondas, nos mares do sul, distantes navio da Bahia encantada a navegar. De onde vem essa saudade que quer se eternizar? Pode ser nossa amizade que quer recomeçar. Deixa falar minha língua, sentido português. Deixa lembrar da terra eterna, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português. Há um barco que vai, um abraço que vem, navega no mar, ponte nas ondas, nos mares do sul, distantes navios da Bahia encantada a navegar. De onde vem essa saudade que quer se eternizar? Pode ser nossa amizade que quer recomeçar. Deixa falar minha língua, sentido português.
deixar lembrar da terra eterna. Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português. Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português, galaico português, galaico português. Ups, sabes como se faz música sem instrumentos? Claro, coa boca e coa lingua. Acertaches. Iso é o que fan Voces da Radio e Guadi Galego. A ponte serve para atravessar, a ponte serve para ligar a terra que a água desuniu, os dois lados do mesmo rio. A ponte serve para nos juntar. A língua serve para falar, a língua serve para beijar. Que nos fala o coração, não segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. A língua serve para falar, a língua serve para beijar. Quem nos fala o coração e nos segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado. Seguimos desde Callón con Ponte nas Ondas, esta xornada radiovisual interescolar que celebramos este venres 24 de abril do ano 2026. De novo, protagonismo, imos ir despaciño para que poidan traducir como é debido, protagonismo para o Concello de Carballo. Damos a benvida ao CEIP plurilingüe Gándara Sofán. Van falar sobre o curtidoiro de Sofán, incluindo unha entrevista, está aquí preparado xa, ao seu xerente. E o alumnado de primeiro e segundo de primaria vai realizar unha pequena representación teatral para rematar. Así que este tempo é para vos, para o CEIP plurilingüe Gándara Sofán de Carballo. Artesán dos que quedan poucos ou case ningún. O curtidoiro. Eu son Antón Iglesias Vilas, de segundo de educación primaria. E estou acompañado por Adriana, Mateo, Manu e Luca. Benvidos a todos. Hola. Pero non vimos sós. A que non?
Despois farán unha pequena representación Celia, Mauro e Brais de primeiro acompañados dos seus intérpretes Aitana, Lía, Amalia, Bruno e Diego e Héctor, rematando cunha fabulosa peza tocada polo noso gaiteiro Manuel Carracedo. Esperamos que vos guste. Queremos comezar contándovos un pouco a historia do curtidoiro. Adriana, comeza ti. Antes diso temos que agradecer de xeito especial que Miriam ayer tamén está hoxe con nós. Grazas por vir. Onde está? Agora sí, aló polo 1920 fundouse este taller de curtidos vegetal artesán, que continúa co mesmo proceso na actualidade grazas a José Manuel García Rama. Iso que xa pasaron anos. Pois sí que pasaron, 106 concretamente, sendo a cuarta xeneración de curtidores e seguen apostando polo curtido tradicional, unha cortume vegetal pura. Nel converten a pele en coiro para que poida empregarse facer zapatos, zocos, bolsos, carteiros como estas que temos aquí. Que bonitos e que pel tan fermosa. A verdade é que cando fomos coñecer en profundidade a fábrica para vir contárvolo, descubrimos todo un proceso artesanal laborioso que quedamos abraiados. A mestura de procesos artesanais e produtos naturais tradúcese nun coiro de maior calidade que mellora considerablemente co envellecemento. Queredes coñecer o curtidoiro? Mirad este vídeo con atención. O curtidoiro de Sofán. O curtidoiro de Sofán. Chegamos camiñando e fomos recibidos por José Manuel Rama, o dono. Comenzamos visitando a parte de abaixo, donde había peles. Aquí sácaselle a graxa, lávanse, faiselle o rendido e o curtido. O tambor está por ao dar, o siguiente que está dali, e ali xa se lavan, e despois xa van para o proceso onde hasta aquí era piel, e despois ali pasamos xa ao proceso que xa vai facer coiro. Xa para conservar, para que a piel non pudra, e para que despois poder facer os cinturóns ou para os mercados, para as carnicerías onde há pan de bistés, costilletas, e churrasco, e nós aproveitamos a piel e a carne comemos, aproveitamos todo. Pero nós aquí só aproveitamos a piel. Despois, nesta máquina, sácase a grasa. Ou nesta, bueno, miramos esta que é máis grande. Metes a piel aquí, enterra nestes rodillos, aí abaixo leva unhas cuchillas e sacalle toda a grasa, todo o resto todo que lle queda para limpiar a piel. Aí eran piel. Ahora aquí, unha vez que se meten aquí nos tanques estes onde se curten, aquí xa pasa a ser coiro. Xa a piel non se pudre, ali xa había riesgo de que se pudrira a piel, e aquí xa non. Aquí agora, unha vez que está aquí, agora xa non pudre. Xa se conserva, e agora aquí é onde está sobre 3 semanas aí movéndose, para arriba e para baixo, están as pieles dobladas ao medio, en uns paus,
están aí dobladas ao medio e vanse movendo. Despois escórrense, engráxanse con aceite, estíranse e acólganse. Por último, rebaixanse e pasan pola máquina de abrillantar. Esta é a máquina de parar de vida. Como se fai é cando este terminado, imos ver todo o proceso hasta que chega hasta aquí. Empezamos por abaixo, a ver. Roque. Fai posible todo este traballo a diario era o que vou a entrevistar a continuación. Benvido, José Manuel. Estamos encantados que nos acompañes nun día como hoxe. Preséntoche a César Lamas, Noemí Tuset, Manuel Loureiro, Marta Pérez e Chloe Moledo, que son os intérpretes que realizarán as preguntas en lingua de signos. Se che parece, comezamos, José Manuel. Pois empezamos cando ti queiras. Como chegaches a traballar no curtidoiro? Pois eu estaba aprendendo a carpinteiro cando o que foi o meu jefe necesitaba unha persona porque o empleado que tiña iba a xubilarse pronto e necesitaba unha persona para sustituílo. Cando decidiches facerte cargo do taller? Pois, cando o meu jefe chegou á edade de jubilarse, propúxome continuar. E bueno, dubideino un pouco porque non tiña moita experiencia en moitas cousas, pero con ganas e esforzo fun saindo para adiante. E aquí estou, 32 anos despois. Que caracteriza a Curtido Sofán? Pois o que caracteriza a Curtido Sofán é a súa curtición con taninos vexetais, as formas artesanais coas que tratamos o coiro, xa que facemos moito traballo manualmente. Como comeza o proceso de curtido do coiro? O proceso comeza no matadeiro, donde se lle saca a piel ao animal para o aproveitamento da súa carne para consumo. Despois, bótaselle sal para a súa conservación e máis o almacenamento. E despois chega á miña fábrica, donde empezamos todo o proceso. Que ocorre despois? Despois, lávase, elimínase o pelo e máis a graxa, e unha vez limpa, añádenselle unhas enzimas que fan un rendido para que a piel quede esponxosa, para que absorba os curtientes. En que consiste o curtido inglés que empregas? Pois o curtido inglés consiste en poñer as pieles dobladas en varas pola mitade, nun bastidor de madeira que está dentro duns pozos con curtiente e os cales están suspendidos na auga, donde se vai movendo en forma de vaivén lentamente por a auga do río. E despois do curtido xa está lista? Non, hai que lavala outra vez, engraxalas con aceites especiais para o coiro, estiralas e colgalas a secar. Como se realiza o acabado do coiro?
O acabado realizámolo con unhas máquinas especiais. Primeiro mídense, xa que a piel mídeselle a superficie. Dáselle brillo, despois rebaixase ao grosor que o cliente demanda para a elaboración das pezas que van a facer. Que cores e tipos de coiro producen? As cores que facemos son negro, marrón, roxo e o color tostado que dá o curtiente mezclado cos aceites. A onde vendes os teus produtos? Pois vendemos a toda Galicia, Asturias, España, ou León, Madrid, casi a toda España. Algo en Alemania, en Inglaterra, e agora tamén empezamos a vender en Suiza. Quedan moitas fábricas como esta? Non, en Galicia hai outra pequena como esta, e despois hai unha máis grande, máis industrial. E despois as que hai por España adiante tamén xa son todas máis grandes que estas. Para rematar, José Manuel, cal é a produción anual aproximadamente? Pois estamos curtindo unhas 2000 pieles de vaca, 600 pieles de cabalo e sobre unhas 1000 pieles de cabra. Temos unha facturación de uns 100.000 euros ao ano. Que me rompe a espalda, Maduxe, e colle estira. Que dis? A estira, voulle dar. Ai, Maduxe, non nos queda moi groso. Eu creo que do groso quedou ben, pero creo que o aceite quedou mal. Xa estás ti sacando defectos, tampouco cojas mal, apenas balancín do pozo. E que me dis do dendido, Maduxa? Que fixen mal o rendido. Quedou má piel blandiña, que daba gusto vela, e lista pa curtir. E aínda me dou tempo a arreglar a máquina de desencarnar. Ai, Maduxa, apunta aí, que nos quedamos sin cade sulfuro. Que queres que apunte? Cale sulfuro? Bueno, apunto. Hola, bo día, veño buscar o coiro que tiña encargado. Espere, que estamos rematando. Como que acabando, se vai que encarguei un mes e medio? Esto non se remate nun día. Bueno, cóbrame, canto é? 150 euros. Canto dis? 150 euros. Toma. Ai, a vida subiu, neniño. Se queres presumir duns zocos como os que levas, é o que hai. A xente parecelle que o artesanal non ten mérito, pero é un tesouro. Eu non fago zocos como eses, fago gaitas como esta, mira que ben son.
laroucho, laroucho, detrás do peneiro. Nossa ponte leva-nos de novo ao Brasil, às terras de Paraíba. Um amigo de Ponte nas Ondas. O grande Chico César compartilhando o patrimônio. Olha aí, pessoal do Ponte nas Ondas, aqui é Chico César. Eu vou começar aqui com uma coisa que o Gonzaga, nosso grande Luiz Gonzaga, gravou aqui no Brasil, que vocês conhecem, a gente conhece também, que é isso aqui. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu vi a minha amada, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu vi a minha amada, eu tava namorando. E aí tem uma coisa mais conhecida de vocês, menos da gente aqui, mas de um modo ou de outro também é conhecido aqui no Brasil, que é o Verdigaio. Alguns desses versos são conhecidos nossos. Então vou tentar cantar para vocês. As penas do verdigaio são verdes e amarelas. Não me toque se não caio, não me rompa as canelas. Ou do verdigaio ou do rastras. Quero meu amor, quero meu rapaz. Ou do verdigaio ou do rustrus. Quero meu amor, quero bem Jesus. Vai tu, vai ela. Vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela. Vai tu pra casa dela. É do meu gosto, é da minha opinião. É da madeira mais fina, da raiz do coração. É do meu gosto, é da minha opinião. É da madeira mais fina, da raiz do coração. Vai tu, vai ela. Vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela. Vai tu pra casa dela. Aí fica o meu beijo para todos vocês. E atravessamos de novo o Atlântico para apresentar-vos outro amigo. Un músico excepcional que nos regalou esta maravillosa composición na voz de María Solleiro. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beiraena de alemán. Ponte a falar, ponte a soñar, ponte nesta beiraena de alemán. Un río de palabras, unha raia que se borra, unhas beiras escoitando concertinas e zanfonas, unha ponte de futuro por camiños do pasado, transportando gran tesouro que os antergos nos legaron, un marcheo de ilusións e palabras que partiron, nos devolve novos sons con violas e asubíos. Ondas novas van, ondas cara ao mar, ondas chegarán, ondas alemán. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beiraena de alemán. Ponte a falar, ponte a soñar, ponte nesta beiraena de alemán. Unha fala que enamora, unha ponte que achega sobre as ondas da memoria. Caro Atlántico nos leva a lembranza de cancións, estimula as nosas voces nas ondas da tradición. Atopamos novas fontes, nin raya nin mar lonxiano, nin distancias nos separan, cando todos escoitamos con orgullo a nosa fala. Ondas novas van, ondas cara ao mar, ondas chegarán, ondas alemán. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beiraena
descansamos un pouco para escoitar a Rosalía de Castro. Pero a poeta galega cantaba. Cantar, talvez cantasse. Mas temos as suas palavras com duas vozes sublimes, Amélia Muge e Narve. Eu levo-lhe a pena guardada no peito. Eu levo e não sabe ninguém porque a levo. Orelhas viçosas do Minho sereno, onde o passarinho tem o seu espelho. Entre as margaridas passem os cordeiros. Vós sois sabedes o meu sentimento. Eu levo-lhe a pena guardada no peito. Eu levo-lhe a pena no peito. Eu levo unha pena guardada no peito. Eu levo e non sabe ninguén por que a levo. Cabo dunha pena onde emana un rego, a sombra dun pino manso e xigantesco, que superbo brama cando move o vento. Como nun sepulcro dorme o meu segredo, mas anque ali dorme vive en min desperto. Eu levo unha pena no peito. Ahora sí, concluímos esta xornada de Radio Escolar Ponte nas Ondas, que realizamos desde o Centro Sociocomunitario de Callón, aquí no Concello de Laracha, co noveno e último centro de ensino que vai facer outros 20 minutiños de radio. É o CPI Cabo da Area de Laxe, cunha investigación que realizaron sobre a figura de José Vidal García, incluindo tamén unha entrevista ao profesor Axán Fernández Carreira. Imos con eles, tempo para o CPI Cabo da Area de Laxe. Adiante. CPI Plurilingüe Cabo da Area de Laxe. Formamos parte da Radio Cabo da Area nas Ondas. Queremos comezar dando as grazas ao programa Ponte nas Ondas por volver a convidarnos por segundo ano consecutivo e poder brindarnos a oportunidade de dar a coñecer persoeiros relevantes da nosa contorna. Hoxe imos falar dos persoaxes máis coñecidos da nosa vila, o fotógrafo José Vidal. Daniel, podes contarnos quen foi? Claro que sí. José Vidal naceu en Laxe o 8 de abril de 1900, no seo dunha familia numerosa e acomodada. Desde pequeno ia á escola e con só 14 anos comenzou no mundo da fotografía da man do seu pai. En 1922 marchou facer o servizo militar en Vitoria, na Cabalería, e despois foi destinado ao fronte marroquí hasta 1924. Cando regresou a Laxe, conseguiu traballo como auxiliar no Concello. Que máis nos podes contar, Brais? Naqueles anos a súa vida parecía bastante estable. Traballaba no Concello tamén como fotógrafo para o xornal Ideal Gallego. En 1931 conseguiu praza de carteiro en Laxe, o que lle deu seguridade económica para seguir coa súa paixón pola fotografía. Era unha persoa moi activa intelectualmente e tamén tiña relación con outros fotógrafos, como Ramón Camaña de Muxía. Compartían materiais e aprendían xuntos. Pero coa guerra civil todo cambiou. Foi denunciado, perdeu o traballo e pasou anos con dificultades económicas. E ti, Ángela, sabes algo máis? A pesar das dificultades non deixou a fotografía. En 1946 recuperou o seu traballo como carteiro, pero foi destinado a Corme. Ali viviu
unha das súas millores etapas como fotógrafo. Montou un pequeno estudo na súa casa e viaxaba ás feiras da comarca ca súa cámara facendo fotos da vida cotidiá, festas, retratos, barcos e paisaxes. Ademais, como naquela época era obrigatorio ter documento de identidade, moita xente necesitaba fotos, e iso tamén lle deu traballo. Cando se xubilou, volveu a Laxe. Hoxe sabemos que a súa obra é moi importante. Consérvanse máis de 73.000 fotografías súas e moitas pódense ver no Museo do Mar. Grazas a él, podemos coñecer como era a vida antes na Costa da Morte, as tradicións, as festas e os costumes. Esperamos que vos gustase coñecer un pouco máis de José Vidal. Animádevos a visitar o museo e descubrir o seu traballo. Agora imos dar paso aos nosos compañeiros e compañeiras da ESO, que van a entrevistar a Xan Fernández Carrera, autor do libro José Vidal, unha vida dedicada á fotografía. Adiante, Claudia Senández. Bos días a todos e a todas. Nesta segunda parte da nosa intervención imos achegarnos a traxectoria profesional de Xan Fernández Carrera, que hoxe nos acompaña. Xan Fernández é mestre, escritor e investigador. Dedicou a súa vida ao ensino e á promoción do patrimonio cultural da Costa da Morte. O seu enfoque didáctico centrouse na creación de materiais que estimulasen a aprendizaxe a través dos coñecementos da contorna, feito que marcou a súa carreira e as súas aportacións ao sistema educativo galego. Xan colaborou tamén con diversas institucións dedicadas á preservación da cultura galega, como a Fundación Gonzalo López Abrente e o Seminario de Estudos Comerciais da Costa da Morte. Participou na planificación de roteiros, na publicación de folletos e guías, así como na organización de actividades culturais. Entre as súas publicacións máis destacadas atópase o libro da Costa da Morte, Con fin de Europa, unha guía que combina historia, lendas, xeografía e rutas turísticas, ademais da obra de Xosé Vidal, unha vida dedicada á fotografía. Benvido, Xan. O noso compañeiro Noé realizará a seguinte pregunta. Bos días, Xan. Poderías nos comentar por que comezas a interesarte pola figura de Xosé Vidal e que representa para ti o seu traballo? Bueno, bo día a todos. Parabéns a estes entrevistadores porque é unha maravilla encontrarse aquí co alumnado a través, eu xa levo tempo xubilado e encontrome como se fora nun colexo, nunha escola, non? Bueno, pois sí, vamos a ver como me encontrei eu con este gran fotógrafo que é José Vidal. Pois partindo, eu fixen un libro anterior sobre a historia da fotografía tamén un gran fotógrafo muxián que era Ramón Camaño, e a través desta investigación sobre Ramón Camaño aparecía tamén José Vidal, aínda que eu xa conocía a importancia da figura de José Vidal, pero non sabía a relación que había entre uns e outros, non? Entón, unha vez que fixe un libro sobre Ramón Camaño, pois comprobei como Ramón Camaño, que era un moi bo fotógrafo, collía un espacio que iba máis ou menos desde Porto do Son ou desde Carnota hasta Camariñas. E faltábame o resto, faltábame desde Camariñas hasta Caió. E estaba marcado, e entonces, vendo a obra de José Vidal, collía xosto ese territorio completo, porque Vidal fixo tamén fotografías de Fisterra, de Corcubión, que a maioría se perderon, pero, sobre todo, fixo fotos desde Camariñas a Caión. Entonces, completaba moi ben o territorio, e dai que me interesara tanto pola súa obra. Ola, Xan. O teu libro supón unha obra imprescindible sobre a memoria fotográfica recente da Costa da Morte. Tiveches que realizar unha selección de 500 imaxes dun arquivo que supera 65.000. Poderías compartir connosco de que maneira procedeches para o copio e a escolla dos materiais? Bueno, foi unha tarefa complicada, porque solamente visionar 65.000 fotos, podemos dicir que me levou unha semana, solamente velas así de pasada, contando máis ou menos con unhas 10.000 ao día, sin clasificar, porque estaban todas de anos distintos, de temas distintos, pero bueno,
había unha gran ventaxa, estaban digitalizadas, e, polo tanto, eu podía ver as imaxes xa no ordenador. Entón, ese foi o primeiro que fixen, visionar. E a medida que iba visionando, pois que iba, digamos, separando ou seleccionando aquelas fotos que me parecían de maior calidade, de maior interese, e xa para carpetas, para ir formando aí xa unha primeira selección e despois, a partir de aí, empezar a elaborar xa o traballo, non? E, bueno, a verdad que eu sabía de José Vidal, pero non imaginaba, porque Caamaño calcúlase que ten unhas 25.000 fotos, máis ou menos, entre papel, despois tamén en negativos e todos, pero Vidal superaba moito a cantidade de fotos que tiña. E a partir de aí, pois, empeza o traballo. Bos días, Xan. Gustaríanos que nos explicases de que maneira organizaches a túa obra sobre José Vidal. Realizaches un relato fotográfico, biográfico, escolleches temáticas determinadas. Que foi o que máis te interesou sobre a súa figura e que quixeches potenciar e dar a coñecer sobre el? Bueno, pois seguí máis ou menos un método que era o de Caamaño, non? Dúas partes, no traballo ten dúas partes, ou no libro ten dúas grandes apartados. Un é a parte biográfica, é dicir, coñecer a persoa, coñecer a José Vidal como era, desde pequeno hasta que foi maior e faleceu, xa con 86 anos. Entón, esa era a primeira parte, e a súa familia, pero tamén é moi importante conocer o contexto. Como era Laxe cando José Vidal viviu todos eses anos, ou en Corme tamén, porque despois pasou a Corme. Esa historia era fundamental porque tamén iba a estar reflexada nas fotos, e así era, non? E a outra parte, claro, é o contido xa da súa obra, o contido da obra, desta gran obra, e entonces aí tamén fun agrupando as fotos, xa digo que non estaban agrupadas nin por temas, nin por senón pois en distintas carpetas que tiñas que ir visionando. E entonces aí, xa seguindo tamén esa línea de Caamaño, fun clasificando en grandes apartados. E entonces, nos apartados que fun poñendo, que teño aquí, serían estes, o primeiro, a sociedade, é dicir, como era a sociedade, como se representaba a sociedade na súa obra, non? Despois, infancia e escola. É dicir, todo o que é como Vidal pois fotografaba os nenos, que fotos había das escolas, que antes eran moi típicos sempre sacar fotos na escola. Outro apartado que non podía faltar eran os traballos, as profesións, porque aparecen moitas fotos sobre xente que está exercitando unha profesión. Despois, as diversións, que son festas e romerías. E, por último, o apartado que tuvo naquela época, sobre todo a partir dos anos 20 largos, e despois, sobre todo nos 60, pois foi o fútbol. O fútbol como fenómeno social que era moi importante, porque a xente socializaba a través do fútbol indo de visita a outros povos, e despois recibindo esas visitas, e así, non? Entón, eso foi máis ou menos a estrutura do libro. Ola, Xan. Ti comentas que Vidal é o fotógrafo da xente pola cantidade de imaxes de grupos humanos que inmortalizou. Poderías comentarnos que tipo de retratos atopan na obra? A que grupos humanos te refires e en que situación son inmortalizados? Vamos a ver, eu definín a Vidal como o fotógrafo, efectivamente, da sociedade, da xente. Por qué? Porque, bueno, despois falaremos a diferencia con respecto a Caamaño, que hai algunhas diferencias. Eu creo que en toda as comarcas de Soneira e Bergantiños, que son bastantes concellos, creo que son 10, pois creo que é rara a familia que non ten fotos de Vidal, algún familiar. Entonces, quer dicir, aí aparece toda
o abano da sociedade. Xa dicíamos, aparece desde os nenos, cando as nenas, na escola, tamén xogando, na praia de Laxe hai moitísimas fotos sobre os rapaces, como xogaban nas rúas, na praia. Despois está a mocidade, como se divertía, como aparecen, cando aparecen en distintos sitios, e a xente xa máis adulta, máis madura, e a xente maior, aparece moitísima xente. Entón, todos eses grupos humanos que aparecen, danos a coñecer precisamente como era a sociedade nesa época. Hai un período longo, porque, bueno, Vidal empezou novo tamén a facer fotos, igual que a Caamaño, e tuvo unha longa vida. Prácticamente hasta os 80 anos estuvo facendo fotos e, por tanto, recorre un período longo da sociedade do seu tempo. E a través disso, pois é como se foi coñecendo como era a xente nese momento. Xan, quixéramos reflexionar contigo sobre as similitudes entre a obra de José Vidal e a de Ramón Caamaño. Poderías afondar un pouco sobre a relación que, ao teu xuízo, existe entre ambos autores e a súa importancia na historia da Costa da Morte? Bueno, pois xa dixen antes que Ramón Caamaño e José Vidal son os fotógrafos máis importantes que houbo desde Muros hasta a Coruña. É dicir, toda a Costa da Morte, todo este territorio extenso, foron os dous máis importantes. Non quer dicir que non houbera outros fotógrafos tamén, como Gervasio Varela en Carballo, pero, bueno, para min os dous máis importantes son Caamaño e Vidal. Que diferencias ou que similitudes hai entre un e outro? Pois, por exemplo, é importante, Vidal tuvo o profesor na súa casa, porque o pai de Vidal, que era abogado, pero un gran aficionado á fotografía, viaxaba por Europa e trouxo precisamente técnicas de fotografía de fora e tamén que aprendeu na Coruña, e iso transmitiulo ao seu fillo. Entón, el aprendeu xa na casa co seu pai. Caamaño non pasou eso con Caamaño. Caamaño era un autodidacta. Fui experimentando e pouco a pouco pois fui aprendendo, porque daquela non ten nada que ver o momento actual co momento que viviron eles. Había que pensar que un fotógrafo tiña que ser casi un químico, porque tiña que pedir os produtos, saberos combinar, experimentarlos para que lle salieran moi exactos, porque senón pois as fotografías non se facían. Para facer o revelado é imprescindible ter moi ben calculado todos eses produtos e saberlos mesturar, non? Pero despois Caamaño, cando de alguna maneira xa vía que iso iba a ser unha profesión, a súa nai pois mandouno a Santiago con un fotógrafo casado, e entón ali aprendeu novas técnicas e mellorou moito. Entón, había moita relación entre os dous. Hai 8 anos de diferencia. Vidal é 8 anos máis vello que Caamaño, polo tanto empezou antes e aprendeu antes. E cando Vidal antes íbase a facer fotos ás feiras, ás festas, pois na feira de Baio, Vidal poñía un posto e ali quitaba fotos, levaba fotos feitas para entregar, e Caamaño o que facía era vir a esa feira de Baio e preguntarlle: oye, como faz para conseguir este líquido ou fixador, ou como as cámaras, como funcionan e tal, e foi este intercambio de aprendizaxe. É dicir, que Vidal de alguna maneira tamén aportoulle a Caamaño coñecementos, non? E despois houve moita relación entre os dous. Carteábanse, prestábanse cousas, intercambiaban fotos, intercambiaban produtos, quer dizer que houve unha estreita conexión entre os dous fotógrafos, non? E así, pois, quizá, en canto á obra, eu creo que a diferencia importante é o seguinte: así como Vidal era un fotógrafo máis profesional, de facer obra máis profesional, de moi boa calidade, Caamaño tamén, pero distinguíase. Caamaño era máis curioso. Por exemplo, Caamaño levaba a cámara e se non lle encargaba unha foto non importaba. El vía alguén que estaba por ali traballando, ou que se estaba pescando, ou que viñan os barcos, el disparaba e sacaba fotos dese tipo. Vidal menos, é dicir que el sacaba fotos xa de alguma maneira de encargo, ou se iba por as romerías, pois sacaban as fotos e despois
Se a xente quería, pois, mercarllas, pois mercáballas. Xan, por que crees que este valioso patrimonio non se lle concede a importancia que verdadeiramente merece? Bueno, pois para conceder importancia a un patrimonio, o primeiro que hai que facer é coñecelo. Eso é imprescindible. Entonces, eu penso que a través destas dúas obras creo que contribúo a dar a coñecer a estes fotógrafos e a valorar a súa obra. Hoxe é imprescindible, por exemplo, a obra de Camaño e de Vidal para coñecer a historia da Costa da Morte, porque unha fotografía non é o mellor documento que existe, porque nunca é sempre real. De acordo que é do momento, pero ese momento non engaña. Un escritor pode escribir o momento de acordo coa súa maneira de escribir, as súas emocións, todo eso, pero a foto di tal cual é. E iso é imprescindible. Entonces, primeiro, coñecer, e entón a través de coñecer a xente conservará a obra ou esa obra de patrimonio. Entonces a divulgación do coñecemento é clave. Xan, en que outros proxectos estás a traballar na actualidade? Bueno, agora traballo, digamos, como xa vou un pouco maior, non? Pois sigo traballando, pero a un ritmo un pouco máis lento. Pero, bueno, parado non estamos. Estamos, a última obra que presentamos, que era, acaban de comentar aquí, que é a Costa da Morte, naturalmente única, pois estamos agora con un traballo colectivo dentro dunha asociación que se chama Instituto de Estudos Bergantiñáns, facendo un traballo sobre a parroquia de Carballo, é dicir, un estudo so que é non solamente a vila, sino todo o que é a parroquia, porque se vedes que Carballo ten como dúas partes, a parte rural e a parte urbana, e a parte urbana é recente, pero como parroquia naceu xa na Idade Media, é dicir, xa máis de, a mellor, 800 anos, e queremos recuperar esa historia de Carballo que non se coñece, e entonces aí estamos traballando un equipo de 5 ou 6 persoas para recuperar esa historia, pero tamén para saber a xeografía, a toponimia, e, bueno, neso estamos, esperemos que neste ano pois vimos a sacar un libro precisamente sobre esta temática. Finalmente, Xan, en moitas ocasións manifestaches o teu desexo de procurar unha nova metodoloxía para impartir clase que supuxera a ruptura coa escola tradicional. Cales foron os piares fundamentais do teu método educativo? Bueno, eu ante todo son profe, e vou a ser profe toda a vida. E, bueno, pois, digamos, en que se basaba a metodoloxía nosa con respecto a outras metodoloxías. Bueno, cando empezamos nosa clase, a dar clase, digo nós porque empezamos un grupo de xente numerosa, non? Que nos coordinamos e estábamos intercambiar os materiais e todo eso entre nós, non? Bueno, pois o máis importante, claro, era unha época que a escola era, digamos, moi tradicional. E nós, como xente nova, como sodes vos, pois queríamos cambiar aquelo. Entonces, en que se estaba basado? Pois basado fundamentalmente en entender a escola ou o ensino dunha maneira completamente distinta. É dicir, hoxe tamén ainda teria que cambiar máis, porque cambiaron tamén moito os tempos, pero daquela o importante era que non fora unha escola memorística, que non fora unha escola pasiva, que os alumnos estuveran sentados durante toda a xornada ou durante todos os días do mes, non? Senón que tiña que ser unha escola no que os rapaces fixeran cousas. E para iso tiña que ser unha escola activa, moi ligada ao medio, e que os nenos tiñan que ser, eu creo que hoxe tamén, eu diría, os nenos teñen que ser durante a aprendizaxe moitas cousas, facer de moitos personaxes. Teñen que ser, primeiro, escritores, porque se non escriban, na escola hai que escribir, e hai que desenvolver a intelixencia creativa, eso é clave.
pero teñen que ser tamén artistas, teñen que ser artistas plásticos ou dibuixantes, porque tamén teñen que despertar esa creatividade. Por lo tanto, nós aplicábamos un método que era o texto libre, no que se combinaba sempre o texto coa imaxe, co cual xa se practicaba as dúas cousas. Pero teñen que ser investigadores. Eso é fundamental. Ter curiosidade por aprender. E para ser investigadores, pois hai que orientalos de cara a eso. Traballos con guións ben feitos, explicándolle, favorecéndolle onde poden buscar información. Hoxe xa cambiou completamente distinto, porque xa hai de todo, non? Pero teñen que ser, como estamos hoxe aquí, e iso sí que é moi importante, teñen que ser tamén comunicadores, periodistas ou futuros periodistas ou comunicadores. E iso está se vendo aquí. Hoxe, que estamos aquí na radio, é un exemplo dunha clase que é tan importante, ou máis importante que estar na escola. Quizá máis importante. E vedes, os que estades aí, e os que estamos aquí, vedes perfectamente que ben comunican, que ben leen, como comunica. A comunicación neste momento é clave. É dicir, as persoas, no futuro voso, vai ser máis importante. Clave, comunicar. Pero clave tamén vai ser, por exemplo, a fotografía. O deseño da imaxe é crear vídeos para comunicar a través deles. Entón, a escola ten que ensinar isto, porque senón non é útil. Esa é unha escola, se non é útil, pois acabará sin atraer, é unha escola morta. E iso, por iso, hai que felicitar o profesorado que vos leva a radio, que preparades o guión, que todo iso é un proceso imprescindible, é un aprendizaxe profundo, é creativo, comunicativo, e iso é o que ten que ser a escola. Moitas gracias, Xan, por acompañarnos nesta emisión en directo do programa Ponte nas Ondas. E gracias tamén a todos os nosos ouvintes e a todas as persoas que fan posible unha iniciativa tan encomiable como esta. Ata sempre. Estamos abertos, non? Seguimos en antena. Pois temos que concluir esta xornada. Moitas gracias ao CPI Cabo da Área de Laxe. Se queredes podedes abandonar tamén o escenario, porque imos ter aquí unha actuación para rematar, así que se queredes podedes xa ir posicionándose, incluso se queredes disfrutar esta actuación final na zona das butacas. Dicía que para rematar esta xornada, esta misión de Ponte nas Ondas desde Callón, desde o Centro Sociocomunitario de Callón, queremos dar as grazas a todos os centros de ensino participantes. Foron 9, 4 do Concello de Laracha, o IES Sagrada de Leborís, o CEIP Alfredo Brañas de Payosaco, o CEIP Ramón Otero Pedrallo, o CEIP de Callón, desde Ponteceso viñeron o IES Eduardo Pondal e o CEIP As Forcadas, desde Carballo o IES Isidro Parga e tamén o CEIP plurilingüe Gándara Sofán, e acabamos de escutar o CPI Cabo da Área de Laxe. Tamén gracias ás direccións dos centros, o profesorado, por suposto, o alumnado que estivo aquí presente, a todos os convidados que viñeron aquí de maneira altruista. Grazas, por suposto, ao Concello de Laracha por poñer esta instalación a disposición do programa de Ponte das Ondas. Por suposto, tamén moitas grazas á Consellería de Educación da Xunta de Galicia, ao Centro de Formación e Recursos da Coruña. Está ainda presente aquí Emilio Veiga, moitas grazas por estar aquí. E ese último agradecemento para a xente que nos seguiu no streaming de Ponte das Ondas, tamén a través do YouTube do Concello de Laracha. Queremos rematar cunha actuación musical e temos aquí preparados a dous artistas. Na voz estará Sandra Varela e no acordeón Sindro Dourado para cantarnos, e rematamos así unha cantiga popular, unha canción popular que se chama Fisterra e que é de Treixadura. Así que ese aplauso forte, imos escoitalo para Sara Varela e para Sindro Dourado. Canción Fisterra. Fisterra,
Moitas gracias.